sesión ordinaria, sesión plenaria ordinaria. O primeiro punto da orde do día é a aprobación do borrador da acta da sesión anterior que se celebrou 26 de marzo de 2021. Teñen vostedes a acta, non sei se hai algo que comentar sobre eles. Votos a favor da aprobación do borrador da acta. O segundo punto é a aprobación se procede do Plan Estratégico de Subvención 2021-2023. Informamos a Comisión Normativa de que era obrigado para conceder cualquier tipo de subvención para que se establecer con máis rigor, axustar o dereito, é imprescindible ter este Plan Estratégico de Subvención. E o que se acorda era, primeiro, aprobar o Plan Estratégico de Subvencións do Concello de Lousame para o período 21-23. Iso non quere decir que condicione nada, isto que nos outros días, senón de cada ano, según as circunstancias orzamentarias, as condicións que haxe, pois pode modificarse. Segundo, proceder a súa publicación no Boletín Oficial da Provincia no tabuleiro da sede electrónica para xerar coñecemento. E terceiro, dar traslado do Plan Estratégico de Subvencións aos órganos xestores aos efectos oportunos. Alguna cosa a comentar? Votos a favor? Así. Nada, quería... A modificación que vos dixo o outro día que era poñer un ou. Sí, pero no 4.2, cando se fala de darle cargos ás comisións de festas, estamos falando de darle 150 euros ás comisións de festas cando teñen orquesta. Este ano posiblemente non vai haber ningún día con orquesta, a non ser que sexan as festas ao final de ano. Entón, non sei se podría buscar a maneira legal para igualmente axudar a esas comisións, porque sí que fan o traballo de botar foguetes, o traballo de levar os baiteiros polos lugares, etc. Algo así, o que son en Lousame este ano non se celebraron prácticamente festas, excepto en San Pedro e alguna outra. É algo que se pode recoller de cara a próxima Navidade. Este ano xa non sei se algunhas, por exemplo, a Borbosa xa se celebrou. Entón, o que non podemos agora é discriminar de que unhas tuvesen opción e outras non ter opción. Pero eliminar o de orquestas tampouco teñen ese desembolso. Digo, podría ser... Quero dicir, ese tema non afecta o Plan Estratégico. Non, o Plan Estratégico non, iso afecta o seguinte punto. O Plan Estratégico de Subvencións non se mete niso. O Plan Estratégico de Subvencións recolle as liñas nas que se quere intervir, pero non se mete en como se xestiona. En concretar e como se xestiona. Esa regulación que vostede di está nas actuais bases de execución do orzamento para o exercicio 2021. Esa regulación que vostede di que se lle concede 150 euros por cada día na que existe unha orquestra, cada comisión de festas que justifique, está recollida nas actuais bases de execución do orzamento. Entón, se quere cambiar eso, hai que modificar as bases de execución do orzamento. Que pode ser facer, pois, con a tramitación que leva, implica a tramitación do orzamento, aprobación inicial, exposición pública e aprobación definitiva. Quero decir que é... É que, como leo aí, é que me parece que son tempos difíciles, que a mellor hai comisións que non que recaudan, que llaman os vecinos e non van recaudar, e si que gustaría botar os foguetes, como usted me pasado. Xa os pode, sí, pero non é aquí. Isto é algo que é un requisito imprescindible para que o Concello poda, axutándose a dereito, conceder calquer tipo de subvención. Temos que ter aprobado este plan. Aí non vai concreto cada cousa, sino que simplemente se adapta a legislación, que é o que hai que cumplir, que os parámetros para justificar todo eso. Logo, nos modificamos a ordenanza e nas nosas ejecucións, se queremos modificar eso por o COVID, o modificaremos, pero tenemos que traer outro pleno e modificar, porque ten que haber a pleno, que é competencia plenaria, das bases de execución do orzamento. Igual que un punto que, bueno, despois cando chegue ese punto, que traemos aquí, o traemos tamén por eso, porque nas nosas bases de execución puxemos unha cousa dos límites e para poder superar esos límites temos que traerlo aquí no punto que vamos a tratar, sabemos, e habrá que facer o mismo se é que entre todos consensuamos que eso debemos facer, ¿sí? Non sei se me digo... Ben,
Algo máis a comentar? É que estaba retomando onde nos quedamos antes de empezar a conversación. Votos a favor da aprobación do plan estratégico. É como un requisito previo, é dicir, xa lle comentei outro día que incluso a Diputación, que é unha administración superior, cada vez que hai unha subvención e non está claro, os interventores, cada vez que había unha subvención, sempre decían, o reparo que ponían era non ter feito o plan estratégico de subvencións. O sea, en cada comisión que había salía sempre esa referencia. O de Lousame, igual como calquera administración, está obligado a facelo e consideramos que era algo que había que solucionar tanto antes para non incurrir en ningún outro problema. Vamos ao día. O terceiro punto é a aprobación inicial se procede da modificación da ordenanza xeral de subvencións do Concello de Lousame. Bueno, pois isto é adaptala, clarificala, o que é poner os acordos e adaptala tamén pois a legislación para que en canto a justificación, en canto a como ten que justificar, clarificar, para que calquera que pide unha subvención sepa clarísimamente que é o que ten que facer ajustándose a dereito. De non facelo así, pois, incluso a hora de puntuar e de valorar, non estaba claro como facelo, e nesta se tratou de subsanar todas esas deficiencias. Se o leron, xa o puderon comprobar. Os acordos son os seguintes. Primeiro, aprobar inicialmente a modificación da ordenanza xeral de subvencións nos termos que figuran no expediente coa redacción que se recolle no anexo a este acordo. Segundo, abrir o período de información pública por un plazo de 30 días hábiles cun anuncio que será publicado no Boletín Oficial da Provincia no Tabuleiro de Dites do Concello. Terceiro, no caso de que non se tivese presentado ninguna reclamación ou sucedencia, entenderáse definitivamente adoptado o acordo que até ese momento era provisional. Cuarto, unha vez que o acordo provisional se leva definitivo, de xeito expreso ou tácito, a entrada en vigor da taxa e da ordenanza fiscal reguladora terá lugar cando se publique completamente o seu texto no Boletín Oficial da Provincia e transcorra o prazo previsto no artigo 65.2 da Lei 7/1985 do 2 de abril reguladora das bases de réxime local. E a continuación está o anexo da ordenanza, onde están todos os aspectos que pode solicitar, que son os beneficiarios, como teñen que fórmula, lugar e prazo teñen as solicitudes, cada un as concesións de pago, as obrigas das entidades beneficiarias, cada un deses apartados que son os que había que deixar claros para ajustarnos a dereito e non ter ningún problema pois o órgano que concede as subvencións, que tamén nos dá seguridade xurídica. Alguna aportación? Votos a favor deste acordo? Destes acordos. O número 4, a aprobación inicial se procede da modificación da ordenanza fiscal do imposto de construcións, instalacións e obras, o que chamamos o inicio. Unha modificación, saben que hai un convenio entre a FEGAN e a Xunta, xa que comentei outro día, pero por concelleiros que non estaban na comisión, para o programa Green Business, é dicir, favorecer a implantación de empresas, ser atractivo o Concello para que se implanten novas empresas, según, como puderon ver aí, según os postos de traballo generados, non que cerraran outro sitio e abra aquí, sino que sean novos postos de traballo, pois terá unha bonificación. E despois tamén aproveitouse para axustar a legislación actual pois moitas das cousas que estaban no anterior documento. Ou se teñen que documentarme ou que outro día non era suficientemente claro. Votos. Non sei se leem os acordos. Acorda, primeiro,
prescindir do trámite de consulta previa definido no artigo 133.1 da Lei 39/2015 do 1 de outubro de procedimento administrativo común das administracións públicas por aplicación do mesmo artigo 133.4. Ao estarmos ante unha modificación que non ten un impacto significativo na actividade económica, non impón obrigas relevantes aos destinatarios e regula só aspectos parciais dunha materia. Segundo, aprobar inicialmente a modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre construccións e instalacións obras e quedará redactada como se recolle no anexo deste acordo. Terceiro, abrir un período de información pública por un prazo de 30 días hábiles cun anuncio que será publicado no Boletín Oficial da provincia e no tabuleiro de edictos do Concello. Cuarto, unha vez iniciado o período de información pública segundo o previsto no párrafo anterior, no caso de que non se tivese presentado ninguna reclamación ou sucedencia, tenderase definitivamente adoptado o acordo que até ese momento era provisional. E quinto, unha vez que o acordo provisional se leve definitivo, a entrada en vigor da modificación da ordenanza fiscal reguladora terá lugar cando se publique concretamente o seu texto no Boletín Oficial da provincia, igual que todas as demais. Votos a favor? O punto número 5 é a aprobación inicial. Se procede da modificación de crédito 15/2021, transferencia de crédito entre aplicacións de diferente área de gasto. O gasto é o que comentei outro día, que debido a cambios que hai a nivel de registro de datos que leva a Diputación, onde se acumulaban toda esa información, os concellos xa nos veñen avisando fai tempo de que temos que adaptarnos. Aquí tiñamos unha gran deficiencia, como les contei, onde estaba a sala onde estaban os routers, onde estaban os almacenamentos de datos, e o que fixo foi dotarse dun armario onde está todo ordenado, onde se eliminou o perigo que había incluso perder datos por o cableado en malas condicións, e todo eso supuxo un gasto maior do que se prevía en principio, que era simplemente algo para almacenar. E tamén, agora vamos a facernos con... porque eu teño moito medo a eso, o Concello, a que se perdan información, entonces un disco tamén especial externo para ter unha copia máis das dúas que xa ahora mismo se fan automáticamente cada día. O punto número 6, aprobación inicial, se procede da modificación de crédito 17/2021 de feiro extraordinario. Os acordos sería a aprobación inicial da modificación de crédito número 17/2021, mediante a que se dotará de crédito nas aplicacións orzamentarias que se sinalan no seguinte cadro, financiando tal modificación mediante a baixa de créditos de gastos doutras partidas do orzamento vixente que non están comprometidas, cuxas dotacións se estiman reducibles en perturbación dos respectivos servicios, por un importe de 19.887,13, que é para a aportación que ten que facer o Concello na obra das Mouciñas. Hai unha inversión da Xunta, pero que hai, como sempre, unha porcentaxe que é unha aportación municipal, que sería esta cantidade. Entonces, se liberou ese crédito que non estaba afectado, e que isto foi, pois, como comentou o outro día a secretaria, pois saben que neste ano no plan, no post, hai para COVID, había por primeira vez, e creo que exclusivín que solamente para este ano, que pois o que se aporta para a dependencia, que aporta a Xunta, aporta e os concellos, outra parte e o usuario, a parte que lle corresponde, non? É mínima. Entonces, si liberamos unha parte, non vai a ser todo así, pero hasta que nos chegue ese plan, a aportación do Concello por todos os gastos que se xeraron co COVID e con todo o que iso conleva, pois é unha aportación que nos fai moitísima falta, dado que sempre lles comento que hai unha parte que sería estatal, que nunca chegou a ser, en este caso, durante este ano vai a facer a Diputación, e o que fixemos é análise do primeiro trimestre, se analizaron eses gastos, analizaron o que a Xunta xa liquida puntualmente cada trimestre, entón sabemos o que ingresou a Xunta, o que ingresaron os usuarios, temos registrado, temos constancia en contabilidade, por suposto, entón podemos liberar estas cantidades.
O segundo punto é expoñer o expediente ao público para o anuncio no BOC durante o prazo de 15 días hábiles, durante os casos os interesados poderán examinar e presentar as súas reclamacións ante o pleno corporativo. Terceiro, se transcorrido o prazo non se presentan as alegacións, como sempre, considerarse aprobado definitivamente este acordo. Cuarto, no suposto de que finalmente non sexa concedida a subvención nominativa por parte do ente provincial ou se conceda, sea concedida a subvención, existen economías na execución do proxecto de gasto, autorízase a realización dun crédito extraordinario necesario para o xuste final de dito proxecto. Alguna obxección ou algún comentario ou alguna aportación? Votos a favor desta modificación 17/2021. O punto número 7, aprobación se procede do incremento do límite cuantitativo dos gastos plurianuais no expediente de contratación 3/2021. Isto é o que comentaba ao principio. A ver, estableceuse, creo que se recolleu por primeira vez este ano cando se le aprobou o orzamento nas bases de execución, pois uns límites, non? Para proxectos plurianuais. Cal temos agora? Pois o de a Xunta citou a línea de Agader, o plan de camiños, que aí sale cada 2 anos, todos os anos sale. E este ano hai unha cantidad para aportar que xa temos no orzamento no 2020, xa non sei en que ano estamos, no 2021, e logo hai outra cantidade que hai que aportar no 2022. Entón, supera os límites que están establecidos. Si quen ten competencia para elevar eses límites, esa porcentaje de cantidade que hai que aportar bianualmente, é o pleno corporativo. Entón, por iso traemos para modificar eses límites, para poder incrementarlos. O acordo é o seguinte: primeiro, incrementar o límite cuantitativo do nivel de vinculación xurídica, 1.6, 26-21, os seguintes termos. Proxecto de gasto do 26-21, os seguintes termos. E teñen, creo que teñen aí o cadro, se non les digo o que contén. O límite de compromisos é do 70% do crédito correspondente ao ano no que a Federación se comprometeu, 20.907,35. E o importe do novo límite, aprobado polo pleno corporativo, o límite disponible, 29.867,64. Hai un incremento de 9.867 euros. E o segundo é dar conta do presente acordo ao Departamento de Contratación para a continuación do expediente de contratación 3/2021, porque mentre non procedésemos a facer isto, non podíamos continuar a contratación, ou teríamos que facer unha licitación condicionada que sempre, hasta que isto estivese feito, sempre retrasa. Algún comentario ou alguna votación? Votos a favor? O punto número 8, a aprobación definitiva se procede do proxecto técnico de mellora do viario a Ascavia, así como da relación de titulares de bens e dereitos afectados aos efectos da súa expropiación. Bueno, como xa comentamos, e vostedes coñecen perfectamente, é que veu ante o pleno o proxecto, veu o expediente de expropiación, se publicou onde había que publicar en todos os sitios que manda a legislación, e se mandou a notificación a cada un dos propietarios. Eses propietarios se contactou con todos, non houve ningún que non se pudese comunicar e non fixeron ninguna alegación. Unha vez eso, os acordos que temos que tomar agora son aprobar con carácter definitivo o proxecto técnico da obra denominado Mellora do Estado Viario de Ascavia como orzamento de execución por contrato de 153.925,52, redactado por o enxeñeiro Pablo Blanco Ferreiro, en xaneiro do 21, na súa versión de datas 7/5/2021, unha vez supervisado técnicamente pola Diputación da Coruña. Porque con isto xa o expliquei tamén outro día, que nos mandaron facer un desglose, meter no talude no noiro que teñe que facer, estaba a cantidade total, estaba a descripción da obra, pero quixeron que se desglosara un pouco máis, é algo menor, por iso non hai que facer, non exixe ninguna modificación.
votación e nada, simplemente que amplifiquen e desglosen cada partida dese nome. Segundo, aprobar con carácter definitivo o documento denominado Anexo de Expropiacións, que ten carácter complementario do proxecto técnico melloramento ferroviario das CABE, co obxecto de definir a relación de bens e dereitos afectados pola execución deste investimento e que deben ser obxecto de expropiación. Terceiro, declarar que a aprobación definitiva do proxecto técnico denominado Mellora de Trazado de Viario a Escavia, así como do documento denominado Anexo de Expropiacións, leva implícita a declaración de utilidade pública e a necesidade de ocupación dos terreos aos efectos da súa expropiación forzosa. Cuarto, considerar que co actuado queda demostrada a necesidade de ocupación dos bens e dereitos afectados e, por tanto, de conformidade co artigo 20 da Lei de Expropiación Forzosa. Acordar a necesidade de ocupación dos mesmos. Como anexo a este acordo, recóllese a relación de bens e dereitos afectados, así como a relación nominal dos interesados. Quinto, en aplicación do artigo 21 da Lei de Expropiación Forzosa, este acordo de necesidade de ocupación inicia o expediente expropiatorio. Será publicado en igual forma que a prevista no artigo 18 da Lei de Expropiación Forzosa, ademais de ser notificado individualmente a cantas persoas aparezan como interesadas no procedimento expropiatorio. A estes efectos practicaránse as notificacións individualizadas aos interesados e darase publicidade do acordo no boletín oficial da provincia, no tabuleiro de anuncios do Concello e nun dos diarios de maior circulación da provincia. Simultaneamente, publicarase dicto no boletín oficial do Estado a fin de que sirva de notificación consonte ao disposto no artigo 44 da Lei 39/2015 do 1 de outubro para todos aqueles titulares que non puderan ser citados personalmente. Sexto, convidar aos interesados para que propoñan un prezo que propicie a adquisición por mutuo acordo. Temos que poñelo porque é o que está collido na legislación. E facultar a alcaldía para a execución do presente acordo. Algún comentario? Estamos cá, debe ser un pouco espontáneo. Algún comentario ou aportación? Vale. Votos a favor destes acordos. Xa ven que isto, outra vez hai que facer o mesmo trámite, outra vez ao mesmo tempo, tanto as notificacións, o período para que podan proponer, a publicación en todos os boletins e na prensa. O punto número 9, que estamos na fase de control, é a dación de conta das resolucións da alcaldía, a dación de conta do expediente de aprobación da liquidación do orzamento que se les enviou para documentación, a dación de conta do período medio de pago que xa están 32 con, figura por aquí, 32 algo de día. A dación de, o punto número 12, a dación de conta do informe de intervención emitido ao reino do artigo 218, do texto refundido da Lei das Facendas Locais. E o punto número 13, dación de conta do informe de resumo de control interno do exercicio 2020, igual de todos os anos. E o punto número 14, inclusión se procede de mocións por razón de urxencia. Teño unha moción por urxencia. É sobre as peaxes nas autovías galegas. Era por dejarlo. Entón... Primeiro que probar a urxencia. Entón, gustaríame pasar a urxencia, non a presentei outro día na comisión porque non iban ditames de corrección de urxencia, pois a presentei outro día. Ia presentala a semana pasada, pero eu sobrechou antes de presentar. É sobre as peaxes que quere implantar o goberno do Estado español nas autovías que se vai a cobrar e non sabe o precio, que o venden como unha medida verde, pero de verde non ten nada e a fan recaudatorio. Entón, gustaríame que se votara a urxencia para ler a moción e votar. Aparte, antes de votar a urxencia, esta é moi importante e se aprobou por, creo, no Parlamento Galego, se tratou ese tema varias veces. Quedamos nesa comisión en que fixemos mocións en que podemos aprobar conjuntamente
que íbamos a tratar Podemos avisar para a reunión. Entón, como o martes, eu voulles a convocar para seguramente o mércoles algo que teña que ir a alguna consellería ou algún imprevisto urgente que non se pode demorar, para que estas que estamos todos de acordo no básico, no esencial, e na que teñamos que dividir os acordos para aprobar todos un e outros non, sería, bueno, creo que sería bo que o fixéramos. Despois, se hai outras en que non podemos chegar a acordos, cada un pois presenta as súas e votamos o que teñamos que votar cada grupo, se lle parece ben. Sí, sí, perfecto. Vale, gracias. O punto número 15, robos e preguntas. Robos e preguntas. Cando me fala o caso. Que? Cando me fala o caso, porque me está mirando... No, porque estaba buscando os decretos, por se fai alusión a algún, e podo respostarme. Vale. Dous decretos, o 143 e o 214, que fan referencia a comidas de marzo e comidas de febreiro. Pero comidas de que? 140? 143 e 214. Comidas, con eso que pone... Sí, pero eso ¿verdad? Claro, eso é o que preguntar, se para o centro sí, do día, aquí non hai ninguna outra comida. Poden ser, solamente hai dous casos que se dan comida. Sí, pero como cambiou a titularidade, Sí. isto, pues, O centro de día, e tamén pode ser a veces, se hai unha emerxencia dunha ruptura de saneamento e que hai que quedar pola tarde e que non poden ir a casa, pois os traballadores da Colega de Obras dous ou así, pero non é neste caso. Neste caso xa sería que debería ser de Colega de Obras, porque 1.400 e 1.700 non creo que cominan. 400? No, 1.400, eso é o centro de día. O centro de día, pero como cambiaron o proveedor. Sí, entonces non me identificaba. Por eso. E despois, un decreto 251 que é da Consellería de Sanidade de un importe de 3.205 e por irregularidade Sí. Sí, que nos explicara Sí, por irregularidade. por irregularidade na inspección documental da ZA de Losana. Muy ben. O decreto 251. 251. Que podíamos tomar notas e contestar no próximo pleno, pero vamos a intentar realizarlo. E si Ramón, si sabes de que vai, pois explico. Unha sanción imposta por Sanidade. na inspección da Realidade Municipal de do Concello de Losana. Na inspección documental de unha serie de errores, o cal supuso esta sanción. Que tipo de errores? Pois unhas analíticas, fallas en fechas. O sea, eran errores de tipo administrativo, é dicir que no programa que se subiron os datos non se subiron, quen é o encargado de subidas externo, non as subiu efectivamente. Sí, Vale, pois xa está contestado. Xa se toman as medidas, a ver, aquí un contrato, anteriormente con outra empresa, logo se volveu a solicitar presupostos e, bueno, hai que subilos a SIGNAC, que é un programa onde se registran eses datos, pois había unha falta de datos que, aparte, aquí non hai ningún traballador que se dedica a iso porque o fan externamente, entonces accedemos ao SIGNAC e tamén dende Sanidade, e por ese error, por non estar registrados os datos tal e como se require a normativa, e aparte se hai un cambio, é porque hubo un cambio de normativa. Pero se hubo cambio de normativa, teñen obriga os que prestan o servicio de estar ao tanto dese cambio de normativa, porque senón xa non é necesario, aparte de ir a facer as analíticas, que si as fan pertinentemente ao tempo, todo iso xa está tratado, corregido
a empresa para que non volva a suceder. Isto vai pagar a empresa, o erro Eso vamos a verlo agora, estamos nisso. Nos temos que pagalo, porque se non aparecemos como... Sabe vostede que en cada subvención que piden, en cada axuda que piden a cada administración, unha das cousas que justamente estábamos ese día justificando de que non tiñamos ninguna gávera con ninguna nin con Facenda, e ese día entra por registro que nadie sabía de que iba a menos que sanamos inmediatamente, e agora pues, será outra semana de empresa que non facendo o que lle competía, pues, que suma ese gasto ou que reduzca a facturación de gasto, pero iso xa hai que facer outra vez. Alguna cousa máis? Nada, gustaríanos saber a canto ascende a liquidación total dos atrasos do lixo. Si xa tenen o dato, Aquí non, a canto ascende o total. tomo nota, quero saber vostede a liquidación. Sí, a liquidación, a canto Atrasos ascende de quen? do lixo. Que se refire... Dos atrasos que se está cobrando os vecinos por non cobrarlle os vecinos os lixos anos anteriores. Sabemos que se mandaron a carta. Que pensei que estaba falando de esos atrasos que tiñamos nós que no pago do lixo, non? Dos atrasos, explique. Quero saber a canto ascende o total da liquidación que recaudou entre todos os recibos po Concello, os vecinos. Vale. Non lle podo dar agora porque non o temos aquí, pero no próximo pleno. As preguntas do decreto xa me contestou por a minha compañera. Vostede, do lixo, porque quede claro, recibese aquela actualización que se fixo da xente que non pagaba o lixo ou das vivendas que non estaban dadas de alta no lixo. Fai uns días promocionábase o Concello de Lousame, Fitur, pola Ría da Estrela, promocionábase o Camiño de Santiago por a nosa comarca. Trae a foto porque é un pouco de vergoñento, non sei se você ten a foto. Non sei, sí. A mí parece unha foto moi vergoñenta. Pensei que era unha foto de Fitur onde estaba ali expoñendo alguén. Refírese vostede a algo que circula polas redes, unha que a foto mí chegou esa foto. Pero non ten nada que ver co Camiño nin con Fitur. Non, pero promocionamos o turismo, estamos promocionando justamente Estaba en chamamento a poboación. esa zona, estamos potenciando esa zona e esa zona non está ben o que está facendo a xente, pero temos que ter consciente de que fixeron porque esas zonas non está apta para poder pasear. As pasarelas que hai de madeira están todas rotas, están mal, os bailados que hai de madeira. Vamos a ver, eu supoño que vostede, señor Moledo, desde o seu grupo está facendo un chamamento á poboación para que non faga ese tipo de utilización do espacio. E logo está facendo unha reclamación ao Concello de que esa ruta non está como ten que estar. Ese camiño. Ese camiño non está. Ese camiño foi... Sábese. Ese camiño, hai unha parte que estaba intransitado fai anos e que ahora mesmo está todo limpo. Simplemente nos queda a zona dunha parcela particular que por razóns que o veciño ten a súa parte de razón, pero non pode cerrar o que está pegado ao río, que ten ali animales, que vamos a negociar con él para que o traslade por simplemente 1 metro para que se poda circular pola beira. E temos pendente facer unha pasarela nova, porque as outras foron arregladas recentemente e as madeiras están todas postas, salvo que houvese vandalismo se retirara. De facer unha nova, pero temos que contar con orzamento, estamos vendo se podemos obter, para pasar por onde está a fervenza. Todo isto, a ver, se esa xente está tomando sol, que son rapaces novos, polo que vexo aí, xoveciños que están nunha zona que non é apropiada, hai outras zonas aí onde poden estar. Ahora mesmo no mes de maio, desblocouse todo a principios do mes pasado, sabemos o que a primavera en Galicia é superante como é a nosa terra e hai que estar continuamente, como pasou neste espacio aquí, como estuveron onte no Parque do Sanguiñal, que se apañou recentemente e estaba erva enorme outra vez, e que onte tamén, se non o fixeron onte, o farían hoxe en Brandia, porque estaba que xa non sería todos os valados de madeira que hai eran máis altas as ervas que os valados, como nos pasa a todos nas nosas hortas e as temos, non? Ou nas fincas que nos rodean.
e estamos pendentes de todos os outros, e nos queda ainda tamén o Castro, darlle agora, manter o Castro de Comparada, ainda que se está previsto e proyectando novas actuacións, pero tamén todo o que quedou lixiño sin nada, pois agora se ten outra vez vegetación. Eu digolle que temos máximo interés en manter, na medida en que podemos, os espazos que temos livres como todos os outros, como Castro de Comparada, como San Lourenzo, que tamén se actuou en San Lourenzo, están actuando o Obradoiro, levan tempo e fixeron, volveron a talar cosas invasoras que se reproducen constantemente e pediron unha trituradora que se alquilou estes días para triturar toda, que non quede nada dos desperdicios das cortas tirado por ali, como soe pasar en outros casos que non somos que acometemos desde aquí. E temos moitísimas máis, as pistas deportivas, todo que a erva, concretamente a que está no Confurco, se limpou toda, foi unha empresa externa porque non tiñamos nese momento traballadores, e seguramente que agora xa ten necesidade outra vez, pero iso é un constante. E se limparon as rutas que si que un día vamos a facer unha caminhata por outra que se abreu, que abrimos os traballadores do Concello e facendo pasarelas co que se cortaba nese tramo e con outro tipo de maderas que non nos ten un coste que tiñamos que contratar ese equipamento e nada, sino que están colaborando dende o Concello todas as persoas que traballan nese ámbito. Dígame. Perdón, unha curiosidade ahora que fala de todo isto de todos os outros. Vostede di que van facer unha pasarela donde está a facer... Estamos estudiando. Para facer unha pasarela. Sí, porque hai un sitio en que hai que poñer unha corda para agarrarse porque é perigoso. Ese sitio é onde se quere facer, en principio pensouse en unhas escadas, pero considerou un dos técnicos que foi a ver, que mereceme porque ten experiencia en ese tipo de rutas, que se podía arreglar con unha pasarela. Temos por suposto da madeira, do que costaba facela, e vamos a ver se o podemos. De canto deu o camiño, pois xa que vostede quitou, non vai para quitar aquí, e iba a facelo no documentario, no que imos a ter de portavoces. Estáse traballando intenso, traballase fai moito tempo intensamente nesto para aglutinar esforzos de todos os concellos, porque é un proxecto que é difícil de conseguir, é dicir, o de que oficializar o camiño. Se creou unha asociación de concellos do camiño, xa te coñecen pola prensa, supoño. Ese é outro punto que levo. Sí, se fundou esa asociación, se fixeron xestións ante todas as estancias, ou se mismo estivemos en infraestructuras, na ASI, pola seguridade dos cruces que hai no noso concello en un dos casos, e tamén máis en concellos en Ames, ten varios cruces tamén que son complicados. Moitísimo traballo que hai que facer, pero un traballo en moitísimas líneas, en moitísimos ámbitos para que o tránsito sea seguro. Teñen a Compostela, xa o tiveron moitas persoas, como se pode recoller todo isto de eso, pero casi un monográfico que todos nós teñamos coñecemento de como vai a ser eso. Estou preparando, non sea, para poderlo facilitar. E tamén entregarle unha edición do que é o trazado, os datos históricos e o trazado de ese camiño, para que tamén vostedes como grupos un para todos igual non temos agora. Vamos a empezar entregando unha a cada grupo e despois xa se verá se temos, cando hayamos máis cantidade, pois ya entregaremos. Para que teñan todos eses datos. E hoxe estamos traballando incluso internacionalmente, é dicir, para todos aqueles elementos históricos que hai moitos en outros lugares de Europa, pois facer un documental no que se recollan todos eses datos históricos deste camiño. Vostede sabe que hai moitísima xente que quere ter un camiño. Nós creemos que temos todo o dereito porque temos historicidade. Patrimonio ten que emitir o seu informe de historicidade, logo ir ao trazado, que é un elemento complicado porque sabe que si o camiño é un BIC, un ben de interés cultural, e os bens de interés cultural teñen unha protección, unha aceptación do territorio. Entón, é un proceso largo, pero xa se pode camiñar, xa se pode ter a Compostela, e esperemos que xurdan iniciativas de albergues e de todo ese tipo de cosas para os camiñantes que podan, xa hai casas rurais que poden agora mesmo utilizar en todos os concellos,
por onde transcorre, dígame. Nada, que non sei os demais grupos de distintos concellos, pero nos gustaríanos que nos informara vostede dunha maneira formal das cousas que acontecen neste camiño, porque todo o que nos vamos enterando é a través da prensa. Mire, Xa acaba de dicir vostede que nos vai a facilitar agora un dossier, e agradecémoslo porque todo o que nos vamos enterando do camiño, pouco a pouco, son datos que van caendo da prensa ou algunha asociación que nos vai contando cousas. Calquera actuación que se fai e antes trataba nunha xunta de todos os concellos que forman parte, dende Santiago, Ames, Rois, Lousame, Noia, Muros, Portodosón, todos. Entonces, cada alcalde despois o que ten aquí esa información transmitida. Eu teño que facelo tamén aquí, da última reunión que tivemos, lo que sei. De todos os datos que vostedes para a día de hoxe non teñen, eu teño que trasladar esa mesma briga, non? E todos os están facendo nos seus concellos, eso creo. Pero vamos, eu digolle, eu son, neste caso me toca ser presidente desa asociación e fago os trámites desa asociación e despois cada un de nós, que somos todos alcaldes ou concelleiros de turismo, en algún caso así delega, temos que dar conta, pois, se o consideramos, xa lle estou dicindo que sí, creo que temos que ter, ao mellor non nos dá tempo nesa reunión para as mocións, para a posta en común, sino que igual temos que ter outra para tratar deste tema e eu lle facilito todos os datos dos que dispoño, incluso traio un técnico para que tamén aporte calquer dúbida que vostedes podan ter, que lle poda respostar. E se queren acudir máis concelleiros que estén interesados de todos os grupos, e que non sean xa portavoces, pois a mí me encantaría. Porque, bueno, como dicía, entón, celebrarose xuntas desa... A ver, as asociacións teñen reunións, porque senón no funcionamento hai que aprobar uns orzamentos, porque hasta agora non había asociación, como non había, desde que se constituí, desde ese momento, hai que celebrar... Sabes que fixeron asambleas desas asociacións? Fixose a reunión desa asociación, sí. Cando se vai a tratar o tema de incluir os demais grupos políticos dentro? Pois é un tema que hai que ver, pero en principio están os alcaldes, está a asociación, bueno, ese amigos do camiño que se les informa sempre, que son importantes que estén, e se está con... É que prefiero decir todo eso nesa reunión, porque tamén se está entendendo, creemos que é imprescindible un comité científico para poder elaborar textos e contidos que podan ser publicados en revistas especializadas e ter solvencia científica para publicar esas cousas, non? E darnos unha maior consistencia a todos os nosos argumentos e poder participar en foros de todo tipo en relación co camiño. Mira, temos outra pregunta. Constanos que hai no distrito, que hai denuncias, e máis xa chegou o tema ao Parlamento Galego, e máis en Aguas de Galicia, sobre a situación na que se encontra o tramo do río entre a ponte de Berrimes e máis a pesquera, que por aí tamén pasa outra senda peonil, e o río xa comeu a auga, as leiras aledañas todas, entón, para pasar por aí, ou vai se sigue comendo máis horta aos vecinos, ou algo hai que buscar unha solución, porque o trazado desa senda xa quedou todo comido polo río en algún tramo. Entón, eu, se queres, facilitolle tamén as fotos para que vexan. Eu pasei por ali e cheguei hasta a Filgueira, porque, bueno, que terei que facer noutro día, pois da Filgueira ata a mina. Pero sei de xente coñecida que pode ir a comprobarlo esta fin de semana, se quere, que se transita perfectamente dende a ponte, o sea, o noso territorio, dende a ponte de Berrimes ata a Filgueira, sin ningún tipo de problema. E coméntellos a xente que o fai, moitísima xente que fai o traxecto, que o fixo, por lo menos o día que fun había un montón de xente a fin de semana. Pois xa lle faremos chegar a foto para que vexa vostede como... Non, pero que a mellor foto é que vostede me acompañe. Quedamos e vamos... A Roqueira quedamos, que xa lle dixe que tiene toda a disposición do mundo para quedar con vostede. Nos vai acompañar o técnico de deportes, que aparte merece que nos acompañe porque fixe un traballo aí grande, acompañado de outras persoas,
para que nos acompañe e nos leve ata a Filgueira. Eu non me comprometo na mesma tirada a facer as dúas cousas, por razóns que vostedes xa coñecen. Eu xa lle farei chegar as fotos tamén para que vostede vexa, e se quere tamén lle fago chegar algunhas das denuncias que se puxeron no distrito, Sí. etcétera, porque teños no meu... Pero que non queren que fagamos ese camiño por aí. Non é que non as queran. denuncias sí que sentido son. As denuncias son que o río está coméndole aos vecinos o terreo, e xa por onde se transitaba pola ruta, a ruta xa comeu todo o río. A ver, é dicir, que a evolución física do río, como pasa no Deportes de Santa Filio, como pasou tamén na Cabalariza, como pasa aquí, medra e evoluciona, que vai comendo unha parte do río. Vostede, esa reunión entonces teria que ser pois, a outro nivel, xa comentei varias veces que hai ríos que non vou a nomear Pero o río principal ten balsas, porque ten troncos gordos, Sí. hai balsas e o río, a auga, Os o río da propietarios vecinos. desas árboles tiñan que haberlo retirado. Nós xa retiramos e seguiremos retirando todas aquelas que podamos. Sí que hai árboles no río e no río de Berrío. Eu creo que se retira eso. No río de Berrío sí que a xente o que ten medo e o que denuncia que hai que retirar esas árboles. Vai ben ir ao distrito, a ver se lle comunican desde o distrito aos propietarios desas árboles, algunhas ben grandes, que procedan a súa retirada. Supoño que desde o distrito xa estarán a facer. E o que creo que os veciños quixeron trasladar a vostedes que lle dixeron, ou que lle puxen coñecemento, é que se retiren esas árboles para que o río, cando trae moita auga nos períodos de moita pluviosidade, que por esa obstrucción que hai no río debido ás árboles, que faga de presa e que faga que todavía o nivel da auga neses puntos suba máis, porque xa sabemos que as árboles no cauce do río son perigosas. Ora, se eu individualmente tivese a responsabilidade de ter un árbol a beira do río e me cae un árbore, pois teria que retirada. Xa sei que cando hai un descoñecido eso, teremos que ir do Concello, levar un trator, levar unha grúa e, en algúns casos, cando son moi grandes e chegan a outra beira do río, sacalos. Pero son moitos, e que tamén nos vai a ver cando me acompañan nese percorrido, porque xa nese percorrido hai varios aquí. E que usa, digo que... E no río de Tállera tamén hai varios deste ano, o sea, que estaba autorizada, para evitar todo ese tipo, para limpiar un pouco que é o túnel do río. Ahora mismo hai que facelo tamén, hai que solicitar permiso, porque hai demanda en Aldariz, que tamén hai un punto en que está o túnel case xa non existe, as polas dos ameneiros e iso tocan nas aguas do río, e o que fai pois é que incluso onde temos ali unha depuradora pois que vai alarando tamén as fincas, o río busca o seu propio camiño, se non ten, pero non nos deixa, sabe que hai facer calquera actuación na flora xusto na marxe do río, ten que ser todo con autorización e a veces non podemos facer todo aquilo que consideramos, porque hai zonas do río que estamos todos de acordo en que non existía no medio do río, se deixou que se amontonase ali, pois se amontonaron residuos, deixou que comprase terra, naceu unha árbore e ninguén a cortou, porque ninguén a cortou, a partir de non cortar a ninguén, agora xa hai 6 árboles e agora hai un islote, e a auga que iba por aí, o islote cada vez é maior, busca un novo percorrido. E que vai? Pois se come trozos de fincas, eu creo que era moito mellor limpar, eliminar, pero claro, se me están escoitando os técnicos, biólogos de Aguas de Galicia, igual veñen a xunto de a dicirme que estou dicindo neste pleno. Pois eu que sei, igual teríamos que contratar expertos que nos fixesen algún proxecto deste tipo que non é nada dañino contra, porque se vostedes recordan, cando as persoas que nos precederon na historia dos nosos povos, os nosos avós, algúns serán bisavós, tiñan todas as súas fincas ao lado do río, as rañas ao lado do río, as tiñan todas limpas e non eliminaban nin salgueiro, nin ameneiro, nin dese... Ainda tiñan as guindeiras tamén nesas zonas, que son bastante desordenadas, e tiñan sempre limpo, e cando había unha enchenta, iban antes xa de que viñera o inverno,
para que non sucedesen esas cousas. Sabemos todos que eso se abandonou por parte tamén de todos nós e que hai ríos en Galicia e en Lousame, pois, por sorte, temos varios e que hai unha tarefa non fácil, pero creo que tamén que desde as administracións que competen, neste caso autonómicas, como é Augas, pois que terían que organizarse máis tarefas e que podemos reclamarnos ese sentido e facer unha petición conxunta dende o pleno a que se invirta en limpeza de tramos de río e que cada ano propoñan cada un ten que pedir o seu concello e Lousame aquelas zonas que nos propoñamos e que son de máxima urxencia. Eso que penso que se conforman que estou a decir. Vale, temos outra pregunta. Polo 8M tiña vostede pensado iluminar o Concello e dixo que se iba a iluminar... Non entendí mo inicio. Polo 8M tiña pensado vostede iluminar o Concello, pero ao final non se pudera facer, e dixo que se iban a facer por outras efemérides. Gustaría saber se vostede vai facer algo o día do orgullo LGTBIQ+, para concienciar a sociedade de Lousame de que da igual a quen quere estar cada un, que somos todos iguais, porque hai casos aquí no Concello de Lousame que botaron aos seus fillos para da casa, por exemplo. Hai outros que non saen do armario, digamos, de forma coloquial, polas razóns sociais que teñen na súa familia. Entón, dentro do Concello de Lousame queríamos saber se vai facer algún tipo de acto e se podría facer a eliminación do Concello para ir pouco a pouco concienciando a xente neste senso. Vamos a empezar por o que vostede comezou a súa intervención, que é pola iluminación, que comentáramos, a empresa que contratamos, un presuposto para a iluminación do Concello, xa me parece que por o cancro, que se iluminara toda a casa do Concello, e o mellor non podemos asumir eso, veo o día do autismo, que a mí me encantaría poder terlo tamén iluminado. Creo que hai moitos traballos a parte da iluminación, que é moi vistoso, e sobre todo nos sitios onde hai que céntrico o Concello, pero de todas maneiras é un chamamento que fai porque está e a xente que se interese que é o autismo, que é o colectivo que vostede acaba de mencionar, calquer outro tipo de cousa que se queira reivindicar ou dar a coñecer ou sensibilizar a poboación. Entón, falando que a persoa que nos fai o mantemento, comentelle se habría alguna maneira de iluminar o que nos pudésemos afrontar económicamente. E están mirando, porque eu di que sí, que en algún concello se ponen uns proyectores, non me sabía a palabra, e que se lle pon con unha pantalla de cor, que se pode variar, que pode iluminar. Esa sería a maneira que poderíamos afrontar. Senón, non temos por que discriminar unhas cousas de outras cousas. Cando digo cousas non son cousas, sino que son reivindicacións para sensibilizar, campañas, temos que facelas todas igual. Non fixemos que tan pronto teñamos eso, que creo que pasaba Antonio, non sei se pasou xa, creo que non, a mí non me chegou, informaremos. En canto a para sensibilizar eses temas, eu creo que a educación, sempre digo, é fundamental, é que soe chegar, a veces chega dos máis pequenos aos máis grandes. Eu creo que hai que facer todo tipo de actividades, sempre colocamos a bandeira na Casa da Cultura, estivo ali en Martel todo, non se quitou despois deste efeméride do ano pasado, senón que se deixou estar, non sei se non está todavía a día de hoxe, colocada no sitio visible, e concienciar no respeto a todas as diferencias, e a liberdade, non? En canto a eses temas, é algo que levamos a bandeira desde o Departamento de Servicios Sociais e que se traballa a nivel educativo o respeto e a aceptación do diferente en todos os aspectos. Nada máis que decir. En canto as actuacións que vostede dixo que se estaban a producir no noso Concello, me da igual que sea no noso Concello, que sea no do Lago, que sea calquer acto que sea discriminatorio, que implique unha violencia hacia calquer tipo de persoa, sea diferencia da súa inclinación sexual, da súa elección, das súas características de calquer tipo, nos condenámosla rotundamente. Nada, queríamos saber se tiñan xa o informe que llevan pedir a Serencia polo COVID.
Nós o que temos, ahora mismo se les digo que si hai estuvemos con 0 casos durante moitísimo tempo, porque os datos os teño cada día. Ahora, hubo recentemente, ahora mismo el día de hoxe, 9 casos. Hospitalizados, solamente un. Que, bueno, estaba onde hospitalizado, non está en UCI, que está en planta, e era unha persoa que se... Bueno, non vamos a alarmar. E que os seus contactos, algún deu positivo da súa familia e outros que tiveron contacto non deron. E despois tamén, outra persoa, que non hai, sabe que os datos están protegidos, non hai por que dalos, nin temos por que coñecer quen son. Son 2 núcleos en que tamén hubo contagio, deron negativo a maior parte dos contactos, pero hai 3 que sí deron positivos. Entón, estamos nesa evidencia, hai que controlar. Ainda que nos vacinemos, e quero decir isto, ainda que nos vacinemos, non temos síntomas, somos asintomáticos, pero podemos ter o virus igual que unha gripe normal. Vacinámonos contra a gripe, e resulta que non a temos ou temos uns síntomas moi leves, pero sí podemos ter o virus e podemos transmitilo. Por iso digo que temos que ser os que nos vacinemos super solidarios, super responsables, e seguir tomando as medidas que temos que tomar, non relaxarnos, porque podemos ser transmisores. Hai positivos que non teñen ningún síntoma, están perfectos, e que están vacinados. Que yo contaxou calquer persona que estivo en contacto con eles, e o que facemos é incrementar a cadena de transmisión. Por iso que cuidadiño, ser responsables, e, como digo, slogan, o sentidinho temos que seguir de que sea incómodo, que todo sea latoso, pero que non vayamos ahora, que xa estábamos, que levamos sendo na comarca un concello de menor incidencia, que vayamos ahora, pero eso, mira, a mí chamaronme de medios de prensa para decirme que razón había para que o noso concello, outro da comarca, tuvésemos incidencia cero. Creo que era Cobra. Era, pero chamaron nese momento. E eu lle dixen que non había, non se podía dar ningún argumento, porque iso non é controlable por parte. Nos tomamos as medidas, transmitimos, facemos desinfección, a todo o mundo que se ten contacto con ele se lle di o que ten que facer, fomos centro por centro, as cafeterías que temos, os bares que temos, a decirle que medidas tiñan que tomar, todo o que se lle di, cando varían as normas se lle comunica, iso se fixo. Pero non podemos dicir que por eso non temos casos, non o podemos dicir. Fíxese vostedes o que sucedeu, que a semana seguinte de eso, un dos concellos que nomeaban xunto con noso, pumba, empezan a aparecer casos nese concello que está agora. E agora nós temos 9, de tercero durante 3 meses, os meses de máximos contagios. Por iso que sigamos tomando as medidas que sabemos que dan resultados, sabémonos moitísimo as mans, non olvidemos eso, ainda que pase o COVID, son costumbres que teñen que dar para sempre, esas. E logo, según nos vayan indicando os expertos que temos que facer ca mascarilla, pero todo eso, irnos respetando. E cuidarnos, protexernos, non facer actividades en condicións que non deben permitirse facerse, ainda que non sea por un mismo que se quere contagiar, pero por solidaridade con todos os demais que van a ter contacto con ele na súa familia, os seus avós, os enfermos na súa casa, os fillos ou os seus sobrinhos, ser moi cuidadosos. O informe que vostede me pide, que conste nese informe? Porque vostede tiña uns datos que non coinciden con datos. Exactamente, que non coincidían os nosos datos. Pero eu digo que eu sempre os contrastaba, que eu mandaba, a ver, os comprobaba, por decirlo de alguma maneira, da excedencia cos que tiñamos nos centros de saúde, coinciden exactamente. Entón, os datos non coincidían, vostede quedou que iba a pedir este informe, por iso queríamos saber se xa o tiña. Eu podo pasarlle, creo que non sei se son cada semana ou cada 2 días, bueno, temos todos os días os informes que temos COVID, porque están publicados, da área sanitaria de Santiago, da área sanitaria de Barbanza, da área sanitaria de Ferrol, de todos, e nós estamos non desos. Logo, hai ese global, incidencia acumulada, e pois tamén nos pasan, pero que saturan o WhatsApp, que tens que ir eliminando, senón hai que xa
está todo ocupado por eses datos, os locais, o sea, os concellos da zona da área de Santiago, Lousame tantos, Los Noia tantos, todos os concellos de aquí. É transparente total eses datos e son fidedignos, porque é o que eu comprobaba, pero temos estes casos. Ou non temos, e eu compro a xente do centro de saúde, co coordinador, eu decía, os datos que temos non son estes coinciden. E a veces non coincidían estar no concello do que procedía, porque unha vez non me cadraban as cifras que as que chegaban de Lousame e que as que tiñan porque no vai outro no centro de lugar. saúde non estás. Claro. Bueno, no centro de saúde non estás, porque no meu caso, É así, non é así. contei por todos os que contei para o concello de Noia. Claro, é así, é así, é así. Nada, de referente á mancomunidade, Sí. temos algunha resposta da presidencia aos que aprobamos? Non. Vale. Convocouse algunha reunión da Xunta Rectora da mancomunidade, porque explicándose non se convoca. Non recordo, pero creo que preguntou vostede no último pleno. Hombre, agora non podo aseverar unha data, si non me acordo, pero xa fai unha temporada que non temos asuntos. Tamén sei que pasaron que non tiñan secretario, porque se marchou que tiña, e que o comentei no último pleno, e que ahora sí, creo que hai unha secretaria xa na mancomunidade que chegou fai pouco e estará preparando documentación para celebrar unha reunión, supoño. Desde decembro, xa lle digo a data, desde decembro non se convoca a Xunta da mancomunidade, xa non se convocaba a asamblea, e ahora desde decembro non se convoca a Xunta. Nada, queríamos saber... Eu non podo decir eso porque non recordo a data da última xunta, non podo decir que fora decembro. Nosa información que temos... Sí, que pode que teña vostede razón, porque eu non o mirei para este pleno, non teño memorizada a fecha da última xunta da mancomunidade, non a teño. O Benegá de Lousame xa se posicionou cos traballadores da planta, creo que se debe a peso de Lousame tamén. Gustaríame saber vostede cal é o modelo polo que opta o PP de Lousame para a planta de Lousame. Vostede me desconcerta, porque no último pleno vostede dixo que aquí, e me comentou despois tamén, me comentou aquí, que vostede o que optaba é por os intereses de defender, ante eso que se desmarcara, que vostede optaba por defender os intereses do Concello de Lousame. Supoño que iso permanece, non? Permanece. Vale, e ora te digo, esta é unha reunión, perdón, é un pleno do Concello de Lousame. Eu non son presidente da mancomunidade. Eu non quero que se perdan postos de traballo, pero haberá que ter un plan de viabilidade que non ten que presentar FCC, como en algún escrito que nos chegou ahora mismo, acabo de ver, pero non vai ser dirixido á alcaldía, supoño que será a todos os concellos, dicindo información que eu descoñezo, antes de que a teñen eles, que lle trasladaron os técnicos de FCC. Correcto. Eu tamén teño. Será correcto, pero para mí é totalmente... Eu tamén teño ese escrito. Para mí é totalmente incorrecto. Aí falase de ser, basicamente nese escrito, falase de ser unha sucursal de Sogama. Pero vamos a ver, vostede, esa información, quen lle dá? Porque eu non a teño. Pois... E tamén que está elaborando o FCC unha proposta de prórroga, pero quen é FCC para presentar unha proposta de prórroga da concesión? Terá que ser a mancomunidade a que faga esa proposta, a xusta... Que está descabezada. Pero espera, non está descabezada. Non está descabezada. Non está descabezada. Acabamos de ganar un montón de xuicios que había, que ascende para aforrarnos casi 3 millóns de euros en 3 diferentes. Entón, esas cousas non saen, e ao mellor non interesan que saen a alguna xente, pero iso é así. Vale, entón non está descabezada, están facendo cousas. Que agora estamos nun momento que é difícil e que... Estamos nunha ditadura na comunidade. Non, bueno, eu non... Non se convoca a asamblea, non se convoca a xunta, en que estamos? Señor Anxo, pero fala usted a protesta ante a comunidade. Eu digo que non estamos nunha ditadura. Pero vostede que non representa aquí a non, eu represento Lousame. Representas aos veciños de Lousame, A ver que é se esa o población atende. municipal. Cando eu era presidenta, tiña... tampouco contestaba, o sea, tiña que contestar eso no pleno, vostede me está facendo preguntas que lle competen ao presidente da mancomunidade. Porque os órganos están para algo, e hai que respetalos, e eu aí son super respetuosa. E eu vou decir que non estamos en ninguna ditadura na mancomunidade. Eu nunca estuve en plena democracia en ninguna cousa que fose dictadura. Vostede, mira, ponlle o xefe. Non, pero ese que... Un momento. Un momento. Eu non quero establecer ningún
algo. Primeiro deixen expoñer e logo vostedes si queren volver a facer unha pregunta faga e logo deixamos este tempo, vale? As preguntas, as recriminacións que vostede quera facer contra a mancomunidade as dirixe como grupo político, si quere, individualmente ou como fixemos en grupo, xa non neto, dirixas nun escrito á mancomunidade. Eu xa as trasladei por escrito. Ahora, esas outras cousas que circulan, que nos chegan a máxima sensibilidade para que por os postos de traballo. Pero nós temos, desde a mancomunidade, temos que ver agora, cando chega a hora de acabarse a concesión ou ese período, pues, se hai unha prórroga, hai que primeiro ver en que condicións se pode facer, porque non se inventa ni as decide un traballador ni un alcalde, están recollidas nun contrato e está marcado por cantos anos pode ser esa prórroga e teremos que poñer dende a mancomunidade que condicións temos para esa prórroga, vale? E despois establecer medidas pues, laborales que sean menos perjudiciales, todo que sea, non o sei, porque eu non fixen ese plan para nin esa prórroga, non estamos nese momento, ou polo menos eu non teño coñecemento. Se estamos, non lo dirán na próxima xunta. Pero estamos, que os tempos, os traballadores se poñen inquedos, é normal, porque os plazos se van acortando. Pero eso non quer decir que nos confundamos. É que creamos que a competencia de poñer as condicións, a prórroga e todo, que son de un terceiro, non señor? A mancomunidade son os concellos que forman esa mancomunidade. E se contratou unha empresa para levar a planta. Empresa que temos que controlar que o faga ben, e que cumpla todos o que ten que cumplir, etcétera, etcétera, etcétera. Entonces, poñamos cada cousa no seu lugar. Non sei se fomos suficientemente clara. Poñamos cada cousa no seu lugar, pero vamos a ver, vostede dime que a mancomunidade nestes momentos non é unha ditadura. Hombre, é que non siga utilizando ese termo. Señor Moledo, non siga utilizando ese termo, porque entonces eu non lle vou a contestar. Non hai ditadura, poñan un exemplo que queira, pero non lle chame ditadura porque non o é. Vostede foi presidente da mancomunidade. Sí. Estou segurísimo que cumpriu os estatutos. Claro, eu creo que sí. Perfecto, porque nestes momentos non se están cumprindo os estatutos da mancomunidade. Lévase 2 anos sin convocar a asamblea. Vale. E, dende o mes de decembro, non se convoca a xunta. E vostede dime que non está... Xa lle justifiquei porque non... Xa lle justifiquei o que pasou na mancomunidade. Cantos tempos hubo mancomunidade sin secretario? Se marchou o secretario, hubo unha acumulada, pero que, bueno, que non tiña moita... Bueno, tampouco teño constancia, pero non tiña moita presencia e o estar acumulado é complicado e non estar todos os días ali. Es un tempo para estar dedicado e para facer o máis urxente. Facer os pagos, con facer os pagos e contestar os escritos que chegan e demais, pois... Logo se marchou esa persona. Xa te expliquei antes, non quero reiterarme porque aburrimos hasta os mobles e esa moza que estaba paseando por aí insistentemente. Eso é así. Nós fixemos o que tiñamos que facer dentro do Concello, que foi dirixir un escrito ao presidente da mancomunidade píndolle que celebrade... Vostede veu o escrito. Se pedía a celebración da asamblea e se pedían as outras cousas que había, os outros puntos que decidimos, acordos que tomamos entre os 3 grupos. Vostede firmaría un escrito onde se pide a celebración desa asamblea con demais concelleiros que forman parte desa asamblea? Xa o fixemos, xa está enviado e está pedido eso. Porque, pola miña parte, vamos a recoller... O que non vamos a facer é un escrito no mesmo sentido. Tenemos que pedir que nos contesten as escrito. Pero non facer outro reiterando as mesmas... Pero poderemos forzar unha asamblea. Pero vamos a ver, ustedes falan o que queiran, é dicir, forzar unha asamblea non. Soliciten que a pidan todos por escrito que dirixan ao presidente da mancomunidade, pero eu non sou a presidente da mancomunidade. Todos os concellos? Pois entonces esperemos a que podan facerlo, estarás organizando a secretaria, eu non lle podo contestar, nin podo decir por qué. Eu trasladei, eu desde logo ao sair daqui falarei co presidente e lle direi que hai esta inquietude aquí, que xa se fixo por escrito a reclamación dende Lousame e que siguen facendo esa petición constantemente. Eu vou a trasladar, pode estar totalmente seguro de que vou a facer. E xa lle direi a resposta tan pronto a teña. Non teño ciencia infusa, non sou presidente da mancomunidade. Non teño máis preguntas.
Alguna cousa máis? Levanta esa sesión e dá a Mas pero podo pedir un minuto? Fora do pleno. Sí. Xa. Vale. Vou facer dúas cousas. Fora do pleno. Sí. Sí. O punto número 6, a aprobación inicial se procede da modificación de crédito 17/2021 de crédito extraordinario. Os acordos sería a aprobación inicial da modificación de crédito número 17/2021 mediante a que se dotará de crédito nas aplicacións orzamentarias que se sinalan no seguinte cadro, financiando tal modificación mediante a baixa de créditos de gastos doutras partidas do orzamento vixente que non están comprometidas, cuxas dotacións se estiman reducibles en perturbación dos respectivos servizos, por un importe de 19.887,13, que é para a aportación que ten que facer o Concello na obra das Murtiñas. Hai unha inversión da Xunta, pero que hai, como sempre, unha porcentaxe que é unha aportación municipal, que sería esta cantidade. Entonces se liberou ese crédito que non estaba afectado, e que isto foi, pois, como comentou o outro día a secretaria, pois saben que neste ano no plan, no post, hai para COVID, había por primeira vez, e creo que que solamente para este ano, que o que se aporta para a dependencia, que aporta a Xunta, aporta e os concellos, a outra parte, e o usuario, a parte que lle corresponde, non? É mínima. Entonces, si liberamos unha parte, non vai ser todo así, pero hasta que nos chegue ese plan, a aportación do Concello por todos os gastos que se xeraron co COVID e con todo o que iso conleva, pois é unha aportación que nos fai moitísima falta, dado que sempre lles comento que hai unha parte que sería estatal, que nunca, bueno, chegou a ser, pois, en este caso, durante este ano vai a facer a Diputación, e o que fixemos é análise do primeiro trimestre, se analizaron eses gastos, analizaron o que a Xunta xa liquida puntualmente cada trimestre, entón sabemos o que ingresou a Xunta, que ingresaron os usuarios, temos registrado, temos constancia en contabilidade, por suposto, entonces podemos liberar estas cantidades. Vale. O segundo punto é expoñer o expediente ao público, pero o anuncio no web durante o prazo de 15 días hábiles, durante os casos os interesados poderán examinar e presentar as súas reclamacións ante o pleno corporativo. Terceiro, se transcorrido o prazo non se presentasen alegacións, como sempre, considerarse aprobado definitivamente este acordo. Cuarto, no suposto de que finalmente non sexa concedida a subvención nominativa por parte do ente provincial ou se conceda, sea concedida a subvención, existen economías na execución do proxecto de gasto, autorízase a realización dun crédito extraordinario necesario para xustificar de dito proxecto. Alguna obxección ou algún comentario ou alguna aportación? Votos a favor desta modificación 17/2021. O punto número 7, aprobación se procede do incremento do límite cuantitativo dos gastos plurianuais no expediente de contratación 3/2021. Isto que comentaba ao principio, a ver, estabeleceuse, creo que se recolleu por primeira vez este ano cando se aprobou o orzamento nas bases de execución, pois uns límites, non? Para proxectos plurianuais. Cal temos agora? Pois o de a Xunta citou a línea de Agader, o plan de camiños, que aí sale cada 2 anos, todos os anos sale. E este ano hai unha cantidad para aportar, que xa temos no orzamento, no 2020, xa non sei en que ano estamos, no 2021, e logo hai outra cantidade que hai que aportar no 2022. Entón, supera os límites que están establecidos. E quen ten competencia para elevar eses límites, esa porcentaxe de cantidade que hai que aportar bianualmente, é o pleno corporativo. Entón, por iso traemos para modificar eses límites, para poder incrementarlos. O acordo é o seguinte: primeiro, incrementar o límite cuantitativo do nivel de vinculación xurídica, 1.6,
26-21 os seguintes termos. Sí. O xeito de gasto do 26-21 os seguintes termos. E teñen, creo que teñen aí o cadro, se non les digo o que contén. O límite de compromisos é do 70% do crédito correspondente ao ano no que a aprobación se comprometeu 20.907,35. E o importe do novo límite, aprobado polo Pleno Corporativo, o límite disponible 29.867,64. Hai un incremento de 9.867 euros. E o segundo é dar conta do presente acordo ao Departamento de Contratación para a continuación do expediente de contratación 3/2021, porque mentre non procedésemos a facer isto, non podíamos continuar a contratación, ou teríamos que facer unha licitación condicionada que sempre, hasta que isto estivese feito, sempre retrasa. Algún comentario ou alguna votación? Votos a favor? O punto número 8, a aprobación definitiva se procede do proxecto técnico de mellora do viario a Ascavia, así como da relación de titulares de bens e dereitos afectados aos efectos da súa expropiación. Bueno, como xa comentamos, e vostedes coñecen perfectamente, é que veu ante o pleno o proxecto, veu o expediente de expropiación, se publicou onde había que publicar en todos os sitios que manda a legislación, e se mandou a notificación a cada un dos propietarios. Eses propietarios se contactou con todos, non houve ningún que non se pudese comunicar e non fixeron ninguna alegación. No receso, os acordos que temos que tomar agora son aprobar con carácter definitivo o proxecto técnico de obras denominado en mellora do estado viario de Ascavia como ordenamento de execución por contrato de 153.925,52, redactado por o enxeñeiro Pablo Blanco Ferreiro, en xaneiro do 21, na súa versión de datas 7/5/2021, unha vez supervisado técnicamente pola Diputación da Coruña. Porque con isto xa o expliquei tamén outro día, que nos mandaron facer un desglose, meter no talude no noiro que teñe que facer, estaba a cantidade total, estaba a descripción da obra, pero quixeron que se desglosara un pouco máis, é algo menor, por iso non hai que facer, non existe ninguna modificación, ni nada, simplemente que amplifiquen e desglosen cada partida dese nome. Segundo, aprobar con carácter definitivo o documento denominado Anexo de Expropiacións, que ten carácter complementario do proxecto técnico mellora do tratado viario a Ascavia, co obxecto de definir a relación de bens e dereitos afectados pola execución deste investimento e que deben ser obxecto de expropiación. Terceiro, declarar que a aprobación definitiva do proxecto técnico denominado mellora do tratado de viario a Ascavia, así como do documento denominado Anexo de Expropiacións, leva implícita a declaración de utilidade pública e a necesidade de ocupación dos terreos aos efectos da súa expropiación forzosa. Cuarto, considerar que o actuado queda demostrada a necesidade de ocupación dos bens e dereitos afectados e, por tanto, de conformidade co artigo 20 da Lei de Expropiación Forzosa. Acordar a necesidade de ocupación dos mesmos. Como anexo a este acordo, recóllese a relación de bens e dereitos afectados, así como a relación nominal dos interesados. Quinto, en aplicación do artigo 21 da Lei de Expropiación Forzosa, este acordo de necesidade de ocupación inicia o expediente expropiatorio. Será publicado en igual forma que a prevista no artigo 18 da Lei de Expropiación Forzosa, ademais de ser notificado individualmente a cantas persoas aparezan como interesadas no procedimento expropiatorio. A estes efectos practicaránse as notificacións individualizadas aos interesados e daráse publicidade do acordo no Boletín Oficial da Provincia, no tabuleiro de anuncios do Concello e nun dos diarios de maior circulación da provincia. Simultaneamente publicarase dicto no Boletín Oficial do Estado a fin de que sirva de notificación consonte ao disposto no artigo 44 da Lei 39/2015 do 1 de outubro para todos aqueles titulares que non puideran ser citados personalmente. Sexto, convidar aos interesados para que propoñan un prezo que propicie a adquisición por mutuo acordo. Temos que poñelo porque é o que está collido na notificación. E facultar a alcaldía para a execución do presente acordo. Algún comentario? Esta mosca debe ser un pouco espontáneo.
Algún comentario ou aportación? Vale. Votos a favor destes acordos. Xa ven que isto, pois, outra vez hai que facer o mesmo trámite, outra vez ao mesmo tempo, tanto as notificacións, o período para que podan proponer, a publicación en todos os boletins e na prensa. O punto número 9, que estamos na fase de control, é a dación de conta das resolucións da alcaldía, a dación de conta do expediente de aprobación da liquidación do orzamento que se les enviou para documentación, a dación de conta do período medio de pago, que xa están 32 con, bueno, figura por aquí, 32 algo de día. A dación de, o punto número 12, a dación de conta do informe de intervención emitido a raíz do artigo 218, do texto refundido da lei das facendas locais. E o punto número 13, a dación de conta do informe de resumo de control interno do exercicio 2020, igual de todos os anos. E o punto número 14, inclusión se procede de mocións por razón de urxencia. Teño unha moción de urxencia. É sobre as peaxes nas autovías galegas. Bueno, era por comenzarlo. Entón... Primeiro hai que probar a urxencia. Entón, Expoña brevemente a... Gustaríame pasar a urxencia, non presentei outro día na comisión porque non iban ditames de por razón de urxencia, pois non presentei outro día. Ia presentala a semana pasada, pero o sobrechou antes de presentar, é sobre as peaxes que quere implantar o goberno do Estado español nas autovías que se vai a cobrar, que non sabe o precio, que o venden como unha medida verde, pero de verde non ten nada e a fan precautorio. Entón, gustaríame que se votara a urxencia para ler a moción e votar. Aparte, antes de votar a urxencia, esta é moi importante e se aprobou por, creo, no Parlamento Galego. Se tratou ese tema varias veces. Quedamos nesa comisión en que fixemos mocións en que podemos aprobar conjuntamente, pois, que íbamos a tratar de facer. Entón, como o martes, eu voulles a convocar para seguramente o mércoles, algo que teña que ir a alguna consellería ou algún imprevisto urxente que non se pode demorar, para que estas que estamos todos de acordo no básico, no esencial, e na que teñamos que dividir os acordos para aprobar todos un e outros non, sería, bueno, creo que sería bo que o fixéramos. Despois, se hai outras en que non podemos chegar a acordos, cada un pois presenta as súas e votamos o que teñamos que votar cada grupo, se le parece ben. Sí, sí, perfecto. Vale, gracias. O punto número 15, robos e preguntas. Cando me fala caso, porque me está mirando... No, porque estaba buscando os decretos, por se te fai alusión a algún e podo respostarme. Vale. Dos decretos, o 143 e o 214, que fan referencia a comidas de marzo e comidas de febreiro. Pero comidas de que? 140? 143 e 214. Comidas, con eso é como... Sí, pero eso Eso non... é. Claro, eso é o que preguntar, se era no centro Sí, do día, aquí que non hai ninguna outra comida. Poden ser, solamente hai dous casos que se dan comida. Sí, pero como cambiou a titularidade, Sí. pues, O centro de día, e tamén pode ser a veces, se hai unha emerxencia dunha ruptura de saneamento e que hai que quedar pola tarde e que non poden ir a casa, pois os traballadores da Colega de Obras, todos ou así,
pero non neste caso. Neste caso xa sería que debería ser de podería de obras porque 1.400 e 1.700 non creo que 400? No, 1.400, 1.700, eso é o centro de día. o centro de día, pero como cambiaran o proveedor. Sí, entonces non me identificaba. Por eso. E despois, un decreto 251 que é da Consellería de Sanidade de un importe de 3.205 e por irregularidade Sí. Sí, que nos explicara Sí, por irregularidade. por irregularidade na inspección documental da ZA de Los Ángeles. Muy bien. Por decreto 251. 251. Que podíamos tomar notas y contestar no próximo pleno, pero vamos a intentar realizarlo. Y si Ramón, si sabes de qué va, pues explico. Unha sanción imposta por Sanidade. Sanidade na inspección da Reira Municipal de Odogocia de Susán. Na inspección documental unha serie de errores, o cal supuso esta sanción. ¿Qué tipo de errores? Pois unhas analíticas, fallas en fechas. O sea, eran errores de tipo administrativo, es decir, que no programa que se subiron os datos, non se subiron, quen é o encargado de subidas externo, non as subeu efectivamente. Sí, sí. Vale, pois xa está contestado. Xa se tomaron medidas, a ver, aquí hubo un contrato anteriormente con outra empresa, logo se volveu a solicitar presupostos e, bueno, hai que subilos a SIGNAC, que é un programa onde se registran eses datos, pois había unha falta de datos que, aparte, aquí non hai ningún traballador que se dedique a iso porque o fan externamente, entonces accedemos ao SIGNAC e tamén dende Sanidade e por ese error, por non estar registrados os datos tal e como se require a normativa, e aparte se hai un cambio, é porque hubo un cambio de normativa. Pero se hubo cambio de normativa, teñen obriga os que prestan o servicio de estar ao tanto dese cambio de normativa, porque senón xa non é necesario, aparte de ir a facer as analíticas, que si as fan pertinentemente ao tempo, todo iso xa está tratado, corregido, que a empresa para que non volva a suceder. Isto vai no pagar empresas de o erro Eso vamos a verlo agora, estamos nisso. Nos temos que pagalo, porque se non aparecemos como... Sabe vostede que en cada subvención que piden, en cada axuda que piden a áreas de administración, unha das cousas que justamente estábamos ese día justificando de que non tiñamos ninguna gávera con ninguna nin con Facenda, e ese día entra por registro que nadie sabía de que iba a menos que sanamos inmediatamente, e agora pues, será outra parte da empresa que por non facendo o que lle competía, pues, que suma ese gasto ou que reduzca a facturación de gasto, pero iso xa hai que facer outra vez. Alguna cousa máis? Nada, gustaríanos saber a canto ascende a liquidación total dos atrasos do lixo. Si xa tenen o dato, aquí non, a canto ascende o total. tomo nota, quero saber vostede a liquidación. Sí, a liquidación, a canto Atrasos de que? do lixo. Que se refire... Dos atrasos que se dá por anos vecinos por non cobrarlle os vecinos os lixos anos anteriores. Sabemos que se mandaron a carta. Eu pensei que estaba falando de esos atrasos que tiñamos nós que non daba do lixo, non? Dos atrasos, explique. Quero saber a canto ascende o total da liquidación que recaudou entre todos os recibos o Concello, os vecinos. Vale. Non lle podo dar agora porque non temos aquí, pero no próximo pleno. A pregunta do decreto xa me contestou por a minha compañera. Vostede, do lixo, porque quede claro, refírese a aquela actualización que se fixo da xente que non pagaba o lixo ou das vivendas que non estaban dadas de alta no lixo. Fai uns días promocionábase o Concello de Lousame, Fitur, pola Ría da Estrela, promocionábase o Camiño, Santiago por a nosa comarca. Trae a foto porque é un pouco de vergoñento, non sei se você ten a foto.
Non sei, sí. A mí parece unha foto vergoneta. Pensei que era unha foto de Fitur onde estaba ali expoñendo alguén. Refírese vostede a algo que circula polas redes, unha Que a foto mí chegou esa pero non foto. ten nada que ver co camiño nin con Fitur. No, pero promocionábamos o turismo, estamos promocionando justamente Para un chamamento a poboación. esa zona, estamos potenciando esa zona e esa zona non está ben o que está facendo a xente, pero temos que ter consciente de que fixeron porque esas zonas non está apta para poder pasear. As pasarelas que hai de madeira están todas rotas, están mal, os bailados que hai de madeira. Así que ese balado perfectamente. Vamos a ver, eu supoño que vostede, señor Moledo, desde o seu grupo está facendo un chamamento á poboación para que non faga ese tipo de utilización do espacio. E logo está facendo unha reclamación ao Concello de que esa ruta non está como ten que estar. Ese camiño. Ese camiño non está como ten Ese que estar. camiño que foi... sábese. Ese camiño, hai unha parte que estaba intransitado fai anos e que ahora mesmo está todo limpo. Simplemente nos queda a zona dunha parcela particular que por razóns que o veciño ten a súa parte de razón, pero non pode cerrar o que está pegado ao río, que ten aquí animales, que vamos a negociar con ele para que o traslade posiblemente 1 metro para que se poda circular pola beira. E temos pendente facer unha pasarela nova, porque as outras foron arregladas recentemente e as madeiras están todas postas, salvo que houvese vandalismo se retirara. De facer unha nova, pero temos que contar con orzamento, estamos vendo se o podemos obter, para pasar por onde está a fervenza. Todo isto, a ver, se esa xente está tomando sol, que son rapaces novos, polo que vexo aí, xe veciños que están nunha zona que non é apropiada, hai outras zonas aí onde poden estar. Ahora mesmo no mes de maio, desblozouse todo a principios do mes pasado, sabemos o que a primavera en Galicia é superante, como é a nosa terra, e hai que estar continuamente, como pasou neste espacio aquí, como estuveron onte no Parque do Sanguiñal, que se apañou recentemente e estaba erva enorme outra vez, e que onte tamén, se non o fixeron onte, o farían hoxe en Brandia, porque estaba que xa non se vían todos os valados de madeira que hai, eran máis altas as ervas que os valados, como nos pasa a todos nas nosas hortas e as temos, nas fincas que nos rodean. E estamos pendentes de todos os outros, e nos queda ainda tamén o Castro, darlle agora, manter o Castro de Comparada, ainda que se está previsto e proyectando novas actuacións, pero tamén todo o que quedou lixiño sin nada, pois agora se ten outra vez vegetación. Eu digolle que temos máximo interés en manter, na medida en que podemos, os espazos que temos libres, como todos os outros, como o caso de Comparada, como San Lourenzo, que tamén se actuou en San Lourenzo, están actuando, Obradoiro, levan tempo e fixeron, volveron a talar as invasoras, que se reproducen constantemente, e pediron unha trituradora que se alquilou estes días para triturar toda, que non quede nada dos desperdicios das cortas tirado por ali, como soe pasar en outros casos que non somos que acometemos desde aquí. E temos moitísimas máis, as pistas deportivas, todo que a erva, concretamente a que está no Confurco, se limpou toda, foi unha empresa externa porque non tiñamos nese momento traballadores, e seguramente que agora xa ten necesidade outra vez, pero iso é un constante. E se limparon as rutas que si que un día vamos a facer unha caminhata por outra que se abreu, que abrimos os traballadores do Concello e facendo pasarelas co que se cortaba nese tramo e con outro tipo de madeiras que non nos ten un coste que teñamos que contratar ese equipamento e nada, sino que están colaborando dende o Concello todas as persoas que traballan nese ámbito. Dígame. Perdón, unha curiosidade agora que fala de todo isto de todos os outros. Vostede di que van facer unha pasarela donde está a fervenza. Estamos estudiando. Para facer unha pasarela. Sí, porque hai un sitio en que hai que poñer unha corda para agarrarse porque é perigoso. Ese sitio é onde se quere facer, en principio pensouse en unhas escadas, pero considerou un dos técnicos que foi a ver, que mereceme porque ten experiencia en ese tipo de rutas, que se podía arreglar con unha pasarela. Temos por suposto da madeira, do que costaba facela, e vamos a ver se o podemos. De canto deu o camiño, pois xa
xa que vostede quitou o tema, non o iba a quitar aquí, iba a facelo no comentario, no reunión que imos a ter de portavoces. Estáse traballase fai moito tempo intensamente nesto para aglutinar esforzos de todos os concellos, porque é un proxecto que é difícil de conseguir, é dicir, o de que oficializar o camiño. Se creou unha asociación de concellos do camiño, xa te coñecen pola prensa, supoño. E que ese é outro punto que levo. Sí, se fundou esa asociación, se fixeron xestións ante todas as estancias, ou si mismo estivemos en infraestructuras, na ASI, pola seguridade dos cruces que hai no noso concello en un dos casos, e tamén máis en concellos en Ames, ten varios cruces tamén que son complicados. Moitísimo traballo que hai que facer, pero un traballo en moitísimas líneas, en moitísimos ámbitos para que o tránsito sea seguro. Teñen a Compostela, xa o tiveron moitas persoas, como se pode recoller todo isto deso, pero casi un monográfico que todos nós teñamos coñecemento de como vai a ser eso. Estou preparando, o sea, para poderlo facilitar. E tamén entregarlle unha edición do que é o trazado, os datos históricos e o trazado de ese camiño, para que tamén vostedes como grupos un para todos igual non temos agora, vamos a empezar entregando unha a cada grupo e despois xa se verá se temos, cando hayamos máis cantidade, pois ya entregaremos, para que teñan todos eses datos. E hoxe estamos traballando incluso internacionalmente, é dicir, para todos aqueles elementos históricos que hai moitos en outros lugares de Europa, pois facer un documental no que se recollan todos eses datos históricos deste camiño. Vostede sabe que hai moitísima xente que quere ter un camiño. Nós creemos que temos todo o dereito porque temos historicidade. Patrimonio ten que emitir o seu informe de historicidade, logo ir ao trazado, que é un elemento complicado, porque sabe que si o camiño é un BIC, un ben de interés cultural, e os bens de interés cultural teñen unha protección, unha aceptación do territorio. Entonces, é un proceso largo, pero xa se pode camiñar, xa se pode ter a Compostela, e esperemos que xurdan iniciativas de albergues e de todo ese tipo de cosas para os camiñantes que podan, xa hai casas rurais que poden agora mesmo utilizar en todos os concellos e por onde transcorre, dígame. Nada, que non sei os demais grupos de distintos concellos, pero nos gustaríanos que nos informara vostede dunha maneira formal das cousas que acontecen neste camiño, porque todo o que nos vamos enterando é a través da prensa. Mire, xa acaba de dicir vostede que nos vai a facilitar agora un dossier, e agradecémoslo, porque todo o que nos vamos enterando do camiño, pouco a pouco, son datos que van caendo da prensa ou algunha asociación que nos vai contando cousas. Calquera actuación que se fai é antes tratada nunha xunta de todos os concellos que forman parte, dende Santiago, Ames, Rois, Lousame, Noia, Muros, Portodosón, todos. Entonces, cada alcalde despois o que ten aquí esa información transmitida. Eu teño que facelo tamén aquí, da última reunión que tivemos, lo que sei. De todos os datos que vostedes para día de hoxe non teñen, eu teño que trasladar, esa é a miña briga, non? E todos os están facendo nos seus concellos, eso creo. Pero vamos, eu digolle, neste caso me toca ser presidente desa asociación e fago os trámites desa asociación e despois cada un de nós, que somos todos alcaldes ou concelleiros de turismo, en algún caso si delega, temos que dar conta, pois, se o consideramos, xa lle estou dicindo que sí, creo que temos que ter, ao mellor non nos dá tempo nesa reunión para as mocións, para a posta en común, sino que igual temos que ter outra para tratar deste tema, e eu lle facilito todos os datos dos que dispoño, incluso traigo un técnico para que tamén aporte calquer dúbida que vostedes podan ter, que lle poda respostar, e se queren acudir máis concelleiros que estén interesados de todos os grupos, e que non sean xa portavoces, pois a mí me encantaría. Porque, bueno, como dicía, entón, celebrarnos xuntas desa... A ver, as asociacións teñen reunións, porque senón no funcionamento hai que aprobar uns orzamentos,
porque hasta agora non había asociación, como non había, desde que se constituiu, desde ese momento, hai que celebrar... O sea, se fixeron asambleas desa asociación. Fixose a reunión desa asociación, sí. Cando se vai a tratar o tema de incluir os demais grupos políticos dentro? Pois é un tema que hai que ver, pero en principio están os alcaldes, está a asociación, bueno, ese amigos do camiño que se lles informa sempre, que son importantes que estén, e se está con... É que prefiero decirlo todo eso nesa reunión, porque tamén se está entendendo, creemos que é imprescindible un comité científico para poder elaborar textos e contidos que podan ser publicados en revistas especializadas e ter solvencia científica para publicar esas cousas, non? E darnos unha maior consistencia a todos os nosos argumentos e poder participar en foros de todo tipo en relación co camiño. Mira, temos outra pregunta. Constanos que hai no distrito que hai denuncias e máis xa chegou o tema ao Parlamento Galego e máis en Aguas de Galicia sobre a situación na que se encontra o tramo do río entre a ponte de Berrimes e máis a Pesquera, que por aí tamén pasa outra senda peonil e o río xa comeu a auga as leiras aledañas todas, entón para pasar por aí ou vai se sigue comendo máis horta aos veciños ou algo hai que buscar unha solución, porque o trazado desa senda xa quedou todo comido polo río en algún tramo. Entón, eu, se queres, facilitolle tamén as fotos para que vexan. Eu pasei por ali e cheguei hasta a Filgueira, porque, bueno, que terei que facer noutro día, pois da Filgueira ata a mina. Pero sei de xente coñecida que pode ir a comprobarlo esta fin de semana, se quere, que se transita perfectamente dende a ponte, o sea, o noso territorio, dende a ponte de Berrimes ata a Filgueira, sin ningún tipo de problema. E comente yo a xente que fai, moitísima xente que fai o terceiro, que fixo, por menos que foi un montón de xente a fin de Pois semana. alle faremos chegar a foto para que vexa vostede como... Non, pero que a mellor foto é que vostede me acompañe. Quedamos e vamos... Quedamos, que vai xa le dice que teño toda a disposición do mundo para quedar con Nos vostede. vai acompañar o técnico de deportes, que aparte merece que nos acompañe porque fixe un traballo aí grande, acompañado de outras persoas, para que nos acompañe e nos leve ata a Filgueira. Eu non me comprometo na mesma tirada para facer as dúas cousas, por razóns que vostedes xa coñecen. Eu xa lle farei chegar as fotos tamén para que vostede vexa, e se quere tamén lle fago chegar algunhas das denuncias que se puxeron no distrito, Sí. etcétera, porque teños no meu Pero poder. que non queren que fagamos ese camiño por aí. Non é que non as queran. denuncias sí que sentido son. As denuncias son que o río está comendole aos vecinos o terreo, e xa por onde se transitaba pola ruta, a ruta xa comeu todo o río. A ver, é dicir, que a evolución física do río, como pasa no Deportes de Santa Filio, como pasou tamén na Cabalariza, como pasa aquí, medra e evoluciona, que vai comendo unha parte do río. Vostede, esa reunión entonces teria que ser pois a outro nivel, xa comentei varias veces que hai ríos que non vou a nomear Pero o río está sin ten balsas, porque ten troncos gordos, Sí. hai balsas e o río, a auga, Os descorre pola leira dos propietarios vecinos. desas árboles tiñan que haberlo retirado. Nós xa retiramos e seguiremos retirando todas aquelas que podamos. Sí que hai árboles no río e no río de Berrimes. Eu creo que se retira eso. No río de Berrimes sí que a xente o que ten medo e o que denuncia que hai que retirar esas árboles. Vai ben ir ao distrito, a ver se lle comunican desde o distrito aos propietarios desas árboles, algunhas ben grandes, que procedan a súa retirada. Supoño que desde o distrito xa estarán a facer. E o que creo que os veciños quixeron trasladar a vostedes que lle dixeron ou que lle puxen coñecemento é que se retiren esas árboles para que o río, cando trae moita auga nos períodos de moita pluviosidade, que por esa obstrucción que hai no río debido ás árboles, que faga de presa e que faga que todavía o nivel da auga neses puntos suba máis, porque xa sabemos que as árboles no cauce do río son perigosas. Ora, eu individualmente
tivese a responsabilidade de ter un árbol á beira do río e me cae un árbore, pois teria que retirar. Xa sei que cando hai un descoñecido eso, teremos que ir do Concello, levar un trator, levar unha grúa e en algúns casos, cando son moi grandes e chegan a outra beira do río, sacalos. Pero son moitos, e que tamén os vai a ver cando me acompañan nese percorrido, porque xa nese percorrido hai varios aquí. De que usa, digo que... E no río de Tállera tamén hai varios deste ano, o sea, que estaba autorizada para evitar todo ese tipo, para limpiar un pouco que é o túnel do río. Ahora mismo hai que facelo tamén, hai que solicitar permiso, porque hai demanda en Aldariz, que tamén hai un punto en que está o túnel case xa non existe, as polas dos ameneiros e iso tocan nas aguas do río, e o que fai pois é que incluso onde temos ali unha depuradora pois que vai alarando tamén as fincas, o río busca o seu propio camiño, se non ten, pero non nos deixan, sabe que hai facer calquera actuación na flora xusto na marxe do río, ten que ser todo con autorización e a veces non podemos facer todo aquilo que consideramos, porque hai zonas do río que estamos todos de acordo en que non existía no medio do río, se deixou que se amontonase ali, pois se amontonaron residuos, deixou que comprase terra, naceu unha árbore e ninguén a cortou, porque ninguén a cortou, a partir de non cortar a ninguén, agora xa hai 6 árboles e agora hai un islote, e a auga que iba por aí, o islote cada vez é maior, busca un novo percorrido. E que vai? Pois se come trozos de fincas, eu creo que era moito mellor limpar, eliminar, pero claro, se me están escoitando os técnicos, biólogos de Aguas de Galicia, igual veñen a xunto que nin a dicirme que estou dicindo neste pleno. Pois eu que sei, igual teríamos que contratar expertos que nos dixesen algún proxecto deste tipo que non é nada dañino contra, porque se vostedes recordan, cando as persoas que nos precederon na historia dos nosos povos, os nosos avós, algúns serán bisavós, tiñan todas as súas fincas ao lado do río, as rañas ao lado do río, as tiñan todas limpas e non eliminaban nin salgueiro, nin ameneiro, nin dese... Ainda tiñan as guindeiras tamén nesas zonas, que son bastante desordenadas, e tiñan sempre limpo, e cando había unha enchenta, iban antes xa de que viñera o inverno, para que non sucedesen esas cousas. Sabemos todos que eso se abandonou, por parte tamén de todos nós, e que hai ríos en Galicia e en Lousame, pois, por sorte, temos varios, e que hai unha tarefa non fácil, pero creo que tamén que desde as administracións que competen, neste caso autonómicas, como é augas, pois que terían que organizarse por máis tarefas e que podemos reclamarnos ese sentido e facer unha petición conxunta dende o pleno a que se invirta en limpeza de tramos de río e que cada ano propoñan, cada un ten que venir ao seu concello, e non sabe aquelas zonas que nos propoñamos e que son de máxima urxencia. Eso que eu penso que se concordan que estou a decir. Vale, temos outra pregunta. Polo 8am, tiña vostede pensado en mirar o Concello e dixo que se iba a iluminar... Non entendí mo inicio. Polo 8am tiña pensado vostede iluminar o Concello, pero ao final non se pudera facer, e dixo que se iban a facer por outras efemérides. Gustaría saber se vostede vai facer algo o día do orgullo LGTBIQ+, para concienciar a sociedade de Lousame de que da igual a quen quera estar cada un, que somos todos iguais, porque hai casos aquí no Concello de Lousame que botaron aos seus fillos para da casa, por exemplo. Hai outros que non saen do armario, digamos de unha forma coloquial, polas razóns sociais que teñen na súa familia. Entón, dentro do Concello de Lousame queríamos saber se vai facer algún tipo de acto e se podría facer a eliminación do Concello para ir pouco a pouco concienciando a xente neste senso. Vamos a empezar polo que vostede comezou a súa intervención, que é pola iluminación, que comentáramos, mira, a empresa que contratamos, presuposto para a iluminación do Concello, ese ano me parece que por o cancro, que se iluminara toda a casa do Concello,
E o mellor non podemos asumir eso, pois, veo o día do autismo, que a mí me encantaría poder terlo tamén iluminado. Creo que hai moitos traballos a parte da iluminación, que é moi vistoso, e sobre todo nos sitios onde hai que céntrico o Concello, pero de todas maneiras é un chamamento que fai porque está e a xente que se interese que é o autismo, que é o colectivo que vostede acaba de mencionar, calquer outro tipo de cousa que se queira reivindicar ou dar a coñecer ou sensibilizar a poboación. Entón, falando que a persoa que nos fai o mantemento, comentelle se había alguna maneira de iluminar o que nos pudésemos afrontar económicamente. E están mirando, porque le di que sí, que en algún concello se ponen uns proyectores, non me sabía a palabra, e que se lle pon con unha pantalla de cor, que se pode variar, que pode iluminar. Esa sería a maneira que poderíamos afrontar. Se non, non temos por que discriminar unhas cousas de outras cousas. Cando digo cousas non son cousas, sino que son reivindicacións para sensibilizar, campañas, temos que facerlas todas igual. Non fixemos que tan pronto teñamos eso, que tengo que pasar ao Antonio, non sei se o pasou xa, creo que non, a mí non me chegou, pois o informaremos. En canto a para sensibilizar deses temas, eu creo que a educación, sempre digo, é fundamental, é que só chegar, a veces chega dos máis pequenos aos máis grandes. Eu creo que hai que facer todo tipo de actividades, sempre colocamos a bandeira na Casa da Cultura, estivo ali en cartel todo, non se quitou despois deste efeméride do ano pasado, senón que se deixou estar, non sei se non está todavía a día de hoxe, colocada no sitio visible, e concienciar no respeto a todas as diferencias, e a liberdade, en canto a eses temas, é algo que levamos de bandeira desde o Departamento de Servicios Sociais e que se traballa a nivel educativo o respeto e a aceptación do diferente en todos os aspectos. Nada máis que decir. En canto as actuacións que vostede dixo que se estaban a producir no noso Concello, me da igual que sea no noso Concello, que sea no do Lago, que sea calquer acto que sea discriminatorio, que implique unha violencia hacia calquer tipo de persoa, sea diferencia da súa inclinación sexual, da súa erección, das súas características de calquer tipo, nos condenamos rotundamente. Nada, queríamos saber se tiñan xa o informe que llevan pedir a Serencia polo COVID. Vostede, nós o que temos ahora mismo, se les digo que si hai unha... Estuvemos con 0 casos durante moitísimo tempo, porque os datos os teño cada día. Ahora, hubo recentemente, ahora mismo o día de hoxe 9 casos. Hospitalizados, solamente un. Que, bueno, estaba onde hospitalizado, non está en UCI, que está en planta, e era unha persoa que se... Bueno, non vamos a alarmar, e que os seus contactos, algún deu positivo da súa familia e outros que tiveron contacto non deron. E despois tamén, outra persoa, que non hai, sabe que os datos están protegidos, non hai por que dalos, nin temos por que coñecer quen son. Son 2 núcleos en que tamén hubo contactos, deron negativo a maior parte dos contactos, pero hai 3 que sí deron positivos, entón estamos nesa evidencia, hai que controlar. Ainda que nos vacinemos, e quero decir isto, ainda que nos vacinemos, non temos síntomas, somos asintomáticos, pero podemos ter o virus igual que unha gripe normal. Vacinámonos contra a gripe, e resulta que non a temos ou temos uns síntomas moi leves, pero sí podemos ter o virus e podemos transmitirlo. Por eso digo que temos que ser os que nos vacinemos super solidarios, super responsables, e seguir tomando as medidas que temos que tomar, non relaxarnos, porque podemos ser transmisores. Hai positivos que non teñen ningún síntoma, están perfectos, e que están vacinados. Que yo contaxiou calquer persona que estivo en contacto con eles, e o que facemos é incrementar a cadena de transmisión. Por eso, que cuidadiño, ser responsables, e, como digo, slogan, o sentidiño temos que seguir de que sea incómodo, que todo sea latoso, pero que non vayamos agora, que xa estábamos, que levamos sendo na
comarca un concello de menor incidencia, que vayamos ahora, pero eso, mira, a mí chamaronme de medios de prensa para decirme que razón había para que o noso concello, outro da comarca, tuvésemos incidencia cero. Creo que era cobra. Era, pero chamaronme nese momento. E eu lle dixen que non había, o sea, non se podía dar ningún argumento porque iso non é controlable por parte, nos tomamos as medidas, transmitimos, facemos desinfección, a todo o mundo que se ten contacto con ese lle di o que ten que facer, fomos centro por centro as cafeterías que temos, os bares que temos, a decirle que medidas tiñan que tomar, todo o que se lle di, cando varían as normas se lle comunica, iso se fixo. Pero non podemos dicir que por eso non temos casos, non o podemos dicir. Fíxese vostedes o que sucedeu, que a semana seguinte de eso, un dos concellos que nomeaban xunto con noso, pumba, empezan a aparecer casos nese concello que está agora. E agora nós temos 9, de tercero durante 3 meses, os meses de máximos contagios. Por eso que sigamos tomando as medidas que sabemos que dan resultados, sabémonos moitísimo as mans, non olvidemos eso, ainda que pase o COVID, son costumes que teñen que dar para sempre, esas. E logo, según nos vayan indicando os expertos que temos que facer ca mascarilla, pero todo eso, irlo respetando. E cuidarnos, protexernos, non facer actividades en condicións que non deben permitirse facerse, ainda que non sea por un mismo que se quere contagiar, pero por solidaridade con todos os demais que van a ter contacto con el na súa familia, os seus avós, os enfermos na súa casa, os seus fillos ou os seus sobrinhos, pois ser moi cuidadosos. O informe que vostede me pide, que conste nese informe? Porque vostede tiña uns datos que non coinciden con datos. Exactamente, que non coincidían os nosos datos. Eu sempre os contrastaba, os que eu mandaba, a ver, os comprobaba, por decirlo de alguma maneira, da excedencia cos que tiñamos nos centros de saúde, coinciden exactamente. Entón, os datos non coincidían, vostede quedou que iba a pedir ese informe, por iso queríamos saber se xa o tiña. Eu podo pasarlle, creo que non sei se son cada semana ou cada 2 días, bueno, temos todos os días os informes que temos COVID, porque están publicados, da área sanitaria de Santiago, da área sanitaria de Barbanza, da área sanitaria de Ferrol, de todos, e nos estamos non desos. Logo, hai ese global, incidencia acumulada, e pois tamén nos pasan, pero que saturan o WhatsApp, que tens que ir eliminando, senón aquí xa está todo ocupado por eses datos, os locais, o sea, os concellos da zona da área de Santiago, non sabe tantos, non hai tanto, todos os concellos de aquí. É transparente total eses datos e son fidelignos, porque é o que eu comprobaba, pero temos estes casos, ou non temos, e eu comprobo que a xente do centro de saúde, co coordinador, eu decía, os datos que temos non son estes, coinciden, e a veces non coincidían estar no concello do que procedía, porque unha vez non me cadraban as cifras que as que chegaban de Lousame e que as que tiñan porque no centro de saúde no que estás. Claro. No centro de saúde no estás tocando. Pero no meu caso, é así, é así. En Porto do Son que contei para o concello de Nove. Claro, é así, é así, é así. Nada, de referente á mancomunidade, sí. Temos alguna resposta da presidencia aos críticos que aprobamos? Non. Vale. Convocouse alguna reunión da Xunta Rectora da mancomunidade? Non. Non se convoca. Non recordo, pero creo que preguntou vostede no último pleno. Hombre, agora non podo aseverar unha data, se non me acordo, pero xa fai unha temporada que non temos asuntos. Tamén sei que pasaron que non tiñan secretario, porque se marchou que tiñan, e que o comentei no último pleno, e que ahora sí, creo que hai unha secretaria xa na mancomunidade que chegou fai pouco e estará preparando documentación para celebrar unha reunión, supoño. Desde decembro, se lle digo a data, desde decembro non se convoca a Xunta da mancomunidade, xa non se convocaba a asamblea, e desde decembro non se convoca a Xunta. Nada, queríamos saber... Eu non podo decir eso porque non recordo a data da última xunta, non podo decir que fora decembro. Nosa información que temos... Sí, que pode que teña vostede razón, porque eu non o mirei para este pleno, non teño memorizada a fecha da última xunta da mancomunidade, non a teño. O Beñegada de Lousame xa se posicionou cos traballadores da planta, creo que se debe a persoa de Lousame tamén. Gustaríame saber vostede cal é
o modelo polo que opta o PP de Lousame para a planta de Lousame. Vostede me desconcerta, porque no último pleno vostede dixo que aquí, e me comentou despois tamén, que vostede o que optaba é por os intereses de defender, ante eso que se desmarcara, que vostede optaba por defender os intereses do Concello de Lousame. Supoño que iso permanece, non? Permanece. Vale, e ora te digo, esta é unha reunión, perdón, é un pleno do Concello de Lousame. Eu non son presidente da Mancomunidade. Eu non quero que se perdan postos de traballo. Pero haberá que ter un plan de viabilidade que non ten que presentar FCC, como en algún escrito que nos chegou ahora mismo, acabo de ver, pero non vai ser dirixido á alcaldía, supoño que será todos os concellos, dicindo información que eu descoñezo, parece que a teñen eles, que lle trasladaron os técnicos de FCC. Correcto. Eu tamén teño Será correcto, pero para mí é totalmente... Eu tamén teño ese escrito. Para mí é totalmente Aí incorrecto. falase de ser, basicamente nese escrito, falase de ser unha sucursal de Sogama. Pero vamos a ver, vostede, esa información, quen lla dá? Porque eu non a teño. Pois, E tamén que está elaborando o FCC unha proposta de prórroga. Pero quen é FCC para presentar unha proposta de prórroga da concesión? Terá que ser a Mancomunidade a que faga esa proposta, a xusta... Que está descabezada. Pero espera, non está descabezada. Non está descabezada. Non está descabezada. Acabamos de ganar un montón de xuicios que había, que ascende para aforrarnos casi 3 millóns de euros en 3 diferentes. Entón, esas cousas non saen, e ao mellor non interesan que saen a algunha xente, pero eso é así. Vale, entón non está descabezada, están facendo cousas. Que agora estamos nun momento que é difícil e que... Estamos nunha ditadura, non comunidade. Non, bueno, non... Non se convoca a asamblea, non se convoca a xunta, en que estamos? Señor Anxo, pero fala usted a protesta ante a Mancomunidade. Eu digo que non estamos nunha ditadura. Pero vostede que nos representa aquí a non, veciños de represento Lousame, Lousame. representa aos veciños de Lousame A ver e se esta pode, población mire, municipal. Cando eu era presidenta, tiña... tampouco contestaba, o sea, tiña que contestar eso no pleno, a que vostede me está facendo preguntas que lle competen ao presidente da Mancomunidade. Porque os órganos están para algo, e hai que respetaros, e eu aí son super respetuosa. E eu vou decir que non estamos en ninguna ditadura na Mancomunidade. Eu nunca estuve en plena democracia en ninguna cousa que fose ditadura. Vostede, mira, ponlle o xefe. Non, pero Vostede foi presidenta da un Mancomunidade. momento. Eu non quero establecer ningún diálogo. Primeiro deixeme expoñer, e logo vostede si quere volver a facer unha pregunta paga, e logo deixamos este tempo. Vale? As preguntas, as recriminacións que vostede quera facer contra a Mancomunidade as dirixe como grupo político, si quere, individualmente, ou como fixemos en grupo, xa non neto, dirixas nun escrito á Mancomunidade. Eu xa as trasladei por escrito. Agora, esas outras cousas que circulan, que nos chegan a máxima sensibilidade para que por os postos de traballo. Pero nós temos, desde a Mancomunidade, temos que ver agora, cando chega a hora de acabarse a concesión ou ese período, se hai unha prórroga, hai que primeiro ver en que condicións se pode facer, porque non se inventa ni as decide un traballador ni un alcalde, están recollidas nun contrato e está marcado por cantos anos pode ser esa prórroga, e teremos que poñer dende a Mancomunidade que condicións temos para esa prórroga. Vale? E despois establecer medidas laborales que sean menos perjudiciales, todo o que sea, non sei, porque eu non fixen ese plan para nin esa prórroga, non estamos nese momento, ou polo menos eu non teño coñecemento. Se estamos, non lo dirán na próxima xunta. Pero estamos, que os tempos, os traballadores se poñen inquedos, é normal, porque os plazos se van acortando. Pero eso non quer decir que nos confundamos. É que creamos que a competencia de poner as condicións, a prórroga, todo que son de un terceiro, non señor? A Mancomunidade son os concellos que forman esa Mancomunidade. E se contratou unha empresa para levar a planta. Empresa que temos que controlar que o faga ben, e que cumpla todos o que ten que cumplir, etcétera, etcétera, etcétera. Entonces, poñamos cada cousa no seu lugar. Non sei se fomos suficientemente clara. Poñamos cada cousa no seu lugar, pero vamos a ver, vostede dime que a Mancomunidade nestes momentos non é unha ditadura.
Hombre, Vostede non siga utilizando ese termo. foi... Señor Moledo, non siga utilizando ese termo, porque entonces eu non lle vou a contestar. Podo poñer o meu exemplo? Non hai ditadura, póñame o exemplo que queira, Vostede pero non foi lle chame presidenta, ditadura porque non o é. vostede foi presidente da comunidade. Sí, E estou segurísimo que cumpriu os estatutos. claro, eu creo que sí. Perfecto, porque nestes momentos non se están cumprindo os estatutos da comunidade. Lévase 2 anos sin convocar a asamblea. Vale. E, desde o mes de decembro, non se convoca a xunta. E vostede dime que non está Bueno, pero xa lle descabezada. justifiquei porque non, xa lle justifiquei o que pasou na comunidade. Cantos tempos Nos tuvo a quedamos, comunidade sin sí. secretario? Se había marchou o unha secretario, secretaria. hubo unha acumulada, pero que, bueno, que non tiña moito, bueno, tampouco teño constancia, pero non tiña moita presencia e ao estar acumulado é complicado e non estar todos os días ali. Tes un tempo para estar dedicado para facer o máis urxente, facer os pagos, e con facer os pagos e contestar os escritos que chegan e demais, pois logo se marchou esa persona. Xa te expliquei antes, non quero reiterarme porque aburrimos hasta os mobles e esa moza que estaba paseando por aí insistentemente. Eso é así. Nos fixemos o que tiñamos que facer dentro do Concello, que foi dirixir un escrito ao presidente da Mancomunidade pídolle que celebrade, vostede ve o escrito, se pedía esa celebración da Asamblea e se pedían as outras cousas que había, os outros puntos que decidimos, acordos que tomamos entre os 3 grupos. E vostede firmaría un escrito onde se pide a celebración desa asamblea con demais concelleiros que forman parte desa asamblea? Xo fixemos, xa está enviado e está pedido eso. Porque, pola miña parte, Pero si vamos está a recoller... o que non vamos a facer é un escrito no mesmo sentido. Tenemos que pedir que nos contesten as escrito. Pero non facer outro reiterando as mesmas... Pero poderemos forzar unha asamblea. Pero vamos a ver, ustedes falan o que queiran, é dicir, forzar unha asamblea non. Soliciten que a pidan todos por escrito, que dirixan ao presidente da Mancomunidade, pero eu non sou a presidente da Mancomunidade. Todos os concellos? Pois entonces esperemos a que podan facelo, estarás organizando a secretaria, eu non lle podo contestar, nin podo decir por qué. Eu trasladarei, eu desde logo ao sair daqui falarei co presidente e lle direi que hai esta inquietude aquí, que xa se fixo por escrito a reclamación dende Lousame e que siguen facendo esa petición constantemente. Eu vou a trasladar, pode estar totalmente seguro de que vou a facer. E xa lle direi a resposta tan pronto a teña. Non teño ciencia infusa, non son presidente da Mancomunidade. Non teño máis preguntas. Alguna cousa máis? Levante esta sesión, moitas grazas. Pero podo pedir un minuto? Fora do pleno. Sí. Xa. Vale. Vou facer dúas cousas. Corta, gracias. Fora do pleno. Sí.